Bueno, buenos días. Buenos días a todos. Procedemos a la celebración del pleno ordinario da Corporación xoves 9 de agosto de 2018 ás 9 horas no Salón de Plenos da Casa de Concello. A primeira parte, a parte resolutiva, o primeiro punto do orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas de sesións anteriores ao extraordinario do 17 do 4 de 2018, ordinario do 14 do 5 de 2018, ordinario 31 do 5 de 2018 e ordinario 26 do 6 do 2018. Al pleno extraordinario del 17 de abril y el ordinario del 31 de mayo no asistieron la señora de Rivas. ¿Los demás están conformes? Gracias. El segundo punto do orden del día é dación de conta do informe da Tesorería Municipal do segundo trimestre de 2018 de cumprimento de plazos de morosidade, Lei 15/2010. Fue despachado el asunto a los miembros de la corporación y les corresponde quedar enterados. O punto número 3 é a aprobación provisional da modificación puntual das normas subsidiarias para clasificar como solo urbano o polígono industrial de Suevos, expediente 11/2016. Le corresponden al pleno los siguientes extremos. Primero, estimar las alegaciones presentadas por don Francisco J. Fernández Soto en nombre y representación de la empresa Salval Bioindustrias Noreste SAU, que quedaron incorporadas al documento definitivo presentado el 11 del 7 del 2018. Segundo, aprobar provisionalmente el documento presentado por don Ángel Luis Monteoliva Díaz de aprobación provisional de la modificación puntual. Tercero, con carácter previo a la remisión del expediente a la Consejería competente en materia de urbanismo, para su aprobación definitiva procede recabar informe de la Administración del Estado en materia de costas, así como de la Administración de la Comunidad Autónoma también en materia de costas, por las que se regulan las competencias autonómicas en la zona de servidumbre de protección del dominio público marítimo terrestre. Cuarto, obtenidos sus anteriores informes, remitir a la Consejería competente en materia de urbanismo el expediente completo y debidamente diligenciado. Y, por último, mantener la suspensión del otorgamiento de licencias en el ámbito determinado por las parcelaciones catastrales que corresponden. Sí, bos días a todas e a todos. Moi brevemente, simplemente decir que tanto neste punto como no seguinte imos manter o noso sentido de voto que nas aprobacións iniciais e non imos, evidentemente, a incidir no que dixemos naquelas sesións plenarias. Evidentemente, a situación do polígono industrial había que darlle unha certa legalidade ou regularidade. Polo tanto, evidentemente non imos votar en contra, por suposto, pero sí decir e incidir o que temos dito en varias sesións plenarias xa, non? Que dunha vez por todas é necesario que o Goberno saque adiante un plan xeral de ordenación urbana adaptado á lei que hoxe en día existe e que beneficie a todo o mundo, non só no ámbito urbano, sino tamén no rural, que, como digo, moita falla fai, non? Creemos que non se pode estar continuamente con modificacións puntuais, xa digo, non esta en concreto, casi para todo, non? E que, sinceramente, en algún caso están levantando ou levantaron bastantes desconfianzas e suspicacias. Polo tanto, pois, como digo, o noso voto neste punto e no seguinte vai a ser o da abstención. Moitas gracias. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? 12. ¿Abstenciones? ¿En contra? Perdón, 5.
3 y 2, 5. En contra, 2. El punto número 4 es aprobación provisional da modificación puntual das normas subsidiarias para a apertura da avenida Baldomero González no seu entorno coa travesía de Arteixo no ámbito da UA 62, expediente 22/2016. Fue dictaminado el asunto en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 6 y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, aprobar provisionalmente el expediente 22/2016 de modificación puntual para la apertura de la avenida Baldomero González no seu encontro coa travesía de Arteixo no ámbito da UA 62, según proxecto redactado por el Fernando Pousada García de xunio de 2018. Segundo, remitir el expediente a la Consellería competente en materia de urbanismo para a súa aprobación definitiva. Y, por último, mantener la suspensión del otorgamiento de las licencias en el ámbito delimitado por las parcelas con la referencia catastral que se recoge. ¿Alguna intervención? Sí. Non, pido desculpas porque outro día cando vine á comisión eu non me fixei, pero no informe técnico do arquitecto municipal creo que por un error, un corta e pega, no medio do informe hai unha referencia á modificación puntual de suevos. Na páxina, na documentación que se nos deu, no informe técnico que fai el, ten 3 páxinas e nunha das partes, na parte final, hai un parágrafo inteiro no que se fala de cuestións técnicas da modificación puntual de suevos e non de Baldomero González. Digo por... Grazas. Pues es relevante. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? 12, ¿Abstenciones? 4, 6, 8. O punto número 5 é aprobación da fixación da porcentaxe de reserva de solo para vivenda suxeita a algún régimen de protección pública, expediente 15/2018. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno y corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, acordar por mayoría absoluta a fixación do porcentaxe de reserva total do Concello de Arteixo de vivenda de protección nun 10%. Segundo, os efectos do establecido por os artículos correspondientes, publicar el anuncio sobre tal acordo no Diario Oficial de Galicia. Remitir a la Consellería de Medio Ambiente y Ordenación del Territorio para su inscripción no Registro de Planeamiento Urbanístico de Galicia el acordo adoptado na normativa urbanística aprobada e publicar dita norma urbanística aprobada no Boletín Oficial de la Provincia de La Coruña. Tercero, o acordo que se adopte poderá impugnarse directamente mediante recurso contencioso administrativo ante la sala correspondiente del Tribunal Superior de Justicia de Galicia en el plazo de 2 meses a partir del día siguiente al de la publicación. ¿Intervenciones? ¿Charo? ¿Silvia? ¿Martín? Sí, bo día. Indo un poquinho o que decía antes a compañeira voceira de Terra Galega, ver como nos atañen dentro da parte resolutiva pois boa parte de modificacións
normas subsidiarias, outras veces planes especiais, a aprobación de fixaxe de porcentaxe de reserva de suelo para a vivenda suxeita ao antigo réxime de protección pública, facer un chamamento a que se poña en funcionamento pois, xa non a redacción, sino tamén a finalización da situación contractual que tiña o Concello de Arteixo para a redacción do plan xeral e a posta en funcionamento pois, do novo proxecto de plan xeral que despois de 7 anos pois, ainda estamos esperando a que polo menos o Concello tome decisións que vai facer co contrato que tiña o anterior goberno municipal e, polo tanto, pois, é difícil pois, ordenar un Concello a base de salpicar modificacións a antoxo duns cantos e non facer unha política urbanística pensada en todos e cada un dos cidadáns deste Concello e neste caso, na fixación de porcentaxe de reserva, dicir que poñer en evidencia pois, a falla absoluta durante 7 anos de política de vivenda, de protección pública neste Concello. Absolutamente nada de nada en 7 anos para dotar o Concello de vivenda que pudera ser utilizada por aquelas persoas que teñen máis dificultade para acceder á vivenda polo precio nunha situación de crise evidente. É certo que a lei, a nova lei, pois, dá estas posibilidades a aqueles que non teñen un plan xeral pois, todavía pois, en funcionamento, un novo plan xeral, pero é certo que fala tamén dun 30% según o que pon para a edificabilidade residencial prevista no solo urbanizable e tamén no solo urbano non consolidado segundo o artículo 17b e logo un 10% no 17b2 e logo evidentemente pois non é obligatorio prever unha reserva para a vivenda sujeta a algún réxime de protección en solo. Por lo tanto, eu creo que fixar un 10% pois, é ser pouco ambiciosos porque evidentemente a norma pois, deixa unha capacidade moito maior de reserva de suelo deste tipo. Ainda que a Xunta fale dunha media dun 4,9% e nós vayamos un 10%, pois sería desexable pois, poder pois, habilitar unha maior cantidade, un porcentaxe maior de reserva de vivenda protegida que, volvo a repetir, neste Concello pois, posiblemente algún xa renuncia e tampouco debe haber solicitudes posto que naide espera que haxa ningún tipo de actividade e de previsión de construcción de vivenda protegida que, volvo a repetir, nun Concello como noso, nun Concello xove que chega moita xente pois, con inicio na súa vida e moita outra xente con problemas derivados da crise, pois sería interesante que aquí se fixera algo de política con respecto a ese tema. Bos días. Bueno, vamos a tratar de explicar en que consiste esta modificación puntual. Primeiro, esta modificación puntual non ten nada que ver con planeamento ou non planeamento. Oleiros, que encheseno sempre a boca a falar de planeamento, acaba de facer isto mismo, cunha maneira un pouquiño menos unha maneira distinta, dándolle a cada un porcentaxe así arbitrariamente, sitios onde hai o 30%, outros o 70%, outros o 2%, outro o 1%, outro o 3%, outro... Aquí utilizamos unha maneira de repartir a vivenda de protección oficial basándonos nas demandas. O que non debemos é olvidar que somos Arteixo, que o precio da vivenda libre está por baixo do módulo que presenta a Xunta. Entón, collemos a tabla da Xunta, a última publicada polo IGUS, multiplicamos e dan os precios fora de mercado, máis caros. É normal que calquer persona que se dedica á promoción ou calquer persona que teña un solar, como foi aquí no caso da Unidade 49, que todos os propietarios do suelo presentaron a mesma alegación, porque lles dificulta a venta da vivenda. O sea, dificulta, primeiro, Arteixo ten real menos do 3% de demanda. Non hai xente que este demandando, o sea, hai menos dun 3% de xente con demanda. Hai vivenda de protección oficial en Arteixo sin vender, O sea, que o queire comprar non ten máis que apuntarse, que está, ao mellor é que o que intenta pasa dos 22.500 euros que dice a Xunta que hai que ter de renta máxima anual para poder acceder a ela, pero hai vivenda de protección oficial e pódese demandar. Feito, a que había aquí ao lado do Concello, pois nadie nunca peleou por ela.
facer un 10% é multiplicar por 3 a demanda. O sea, eu penso que é un marxen suficiente e grande para que existan xente que fagan, que poidan facer as súas solicitudes. Ahora, producir calquer produto para que caduque, o sea, ter aí e esperar que pase o tempo para poder vender a vivienda, pois o único que fai é que o promotor que faga esas viviendas encarezca o resto da promoción para poder soportar esas viviendas que ten que tardar un tempo en vender para mantelas no réxime de protección. O sea, é poñer unha protección moi alta e vamos ao absurdo, poñémolo 100%, o único que faremos é bloquear a promoción Arteixo. Se poñela nun 10% é axustado a demanda. Como isto non é un tema, xa repito, como antes dixen, de plans xerales, normas sociais, non ten nada que ver. O normal é que isto se vaya variando a medida que vai variando a demanda a través da Xunta de Galicia, as súas publicacións, as publicacións que vayan tendo, e mantendo, creo eu, que con bastante bon criterio, pois este concepto de ter o triple de vivienda do que realmente existe en demanda. Non é unha mala política, pois para cada demanda temos 3 pisos para elegir. Eso é o que realmente que se pretendiu facer aquí. Non saliu un 10 porque era un número redondo, senón porque era o triple da demanda real e efectiva de Arteixo. Eu pido o vosso apoio porque realmente iso sí que contribuye a abaratar a vivienda. Ter un 30% significa encarecer a vivienda, porque o promotor non vai a perder os cartos, está claro. Iso facilita a súa venta, iso facilita que poña en mercado pisos baratos. E, de feito, bueno, pois a vivienda en Arteixo, por fortuna, está ainda sigue máis barato co módulo de protección oficial. Nada máis. Ben, eu animaría o Concello de Urbanismo a que se achegara algunha nova promoción de Arteixo a preguntar polos precios reais da vivenda, de vivenda nova, e a ver se están tan por debaixo do precio como vostede di. Igual, evidentemente, pois hai mercado de segunda vivenda de segunda man, que pode ser que teña un precio máis axeitado, pero gustaríame que fora vostede a preguntar pola vivenda e polas novas promocións que están facendo en Arteixo, a ver se é axeitado o que está dicindo vostede, e se están facendo ou non que queden salpicadas algunhas vivendas de protección, igual unha situación pois complicada ou vivenda pouco atractiva. Pero vou repetir que é unha pena, de feito, isto cambiaría se houbera un plan xeral pois xa en funcionamento. É unha pena pois non ter unha política atractiva precisamente para a xente que neste concello pois non ten a posibilidade de adaptarse a vivendas que ahora mesmo pois algunha promoción nova non especialmente de luxo, nin unha zona especialmente significativa, pois está no entorno dunha vivenda de 90 metros cuadrados en torno aos 170-180 mil euros. Se a vostede lle parece un precio axeitado para un traballador con familia, pois me parece correcto, pero a disculpa de que canta máis vivenda de protección haxa, máis van a subir os precios, evidentemente eu creo que é unha justificación moi boa para os promotores inmobiliarios, que xa vostede lle vale, pois me parece correcto, pero eu creo que pola parte da política eu creo que deberíamos de exixir e de promocionar precisamente que se tomen medidas para que haxa máis vivenda de protección pública para aqueles que máis problemas teñen para poder acceder a ela e podan acceder a unha vivenda digna, nova, nunhas condicións de precio axeitado e, por lo tanto, eu creo que unha porcentaxe máis elevada en zona urbana pois debería de ser axeitado. Pero, bueno, son posicións políticas, evidentemente a vostede pois lle parece suficiente e a nós eu creo que precisamente queremos que a demanda non existe porque a xente non asimila en Arteixo esa vivenda deste tipo. Nada máis. Bueno, el precio de la vivienda en Arteixo, hay pisos nuevos por 110.000 euros, ¿eh? Sí que los hay. ¿Eh? No, pero eso también era parte de lo que incidía también Alberto, que decía que para acceder a una vivienda de protección oficial mínimo tienes que tener una renta de 22.500 euros. Máximo, claro. Claro.
lo que dice Silvia, efectivamente, el problema no está en la vivienda de protección oficial, el problema está en el acceso al crédito. Porque aquí, por suerte o por desgracia, básicamente la vivienda de protección oficial como la vivienda libre están muy equiparadas. Y hay viviendas en Arteixo nuevas por 110.000 euros. Sí que hay. Hay en zonas de Meicende, Pastoriza, Villarrodriz, sí que hay. Y las promociones, y en Arteixo también puede haber así alguna, ¿no? ¿Cuál es el problema? Que los demandantes de la vivienda de protección oficial en Arteixo es menos de un 3%. Básicamente el 10% que nosotros vamos a tener en la UA 49 ya los cubre todos. Básicamente, el 10% de la UA 49 cubrimos toda la demanda. Es decir, podríamos decir que Arteixo es un concello que cumple el 100% de demanda de vivienda de protección oficial. La tienen que solicitar, seguramente. La tienen que solicitar y tienen que ver si lo que es el propio banco les da el préstamo. Pero probablemente en la UA 7 tenemos otro 10% de protección de reserva nuestra que destinaremos a protección oficial. Es que ya tenemos lo doble de posibilidades de oferta que de demanda. ¿Y cuál es el otro problema que hay en la solicitud de los demandantes de viviendas de protección oficial? Ya no tanto en Arteixo, sino en toda Coruña. Mira, hay en Coruña, la provincia, 5.000 demandantes de viviendas de protección oficial. 5.000. De los cuales 4.500 son para alquiler. Ese es otro problema. Por favor, ese es otro problema. Claro, el porcentaje que se destine está bien y podemos entender que se pueda destinar para la venta, vivienda de protección oficial. Pero claro, construir vivienda para protección cuando la mayor parte de la demanda es para alquiler, pues también genera otro problema a la hora de poder un poco ejecutarlas, ¿no? Yo lo vuelvo a decir, es 5.000 en Coruña, en toda la provincia, demandantes de vivienda, de los cuales 400 quieren comprar y 4.500 quieren un poco alquilar. Vamos en ese sentido pues, a proceder a la votación. ¿Votos a favor? 12. ¿Abstenciones? 2. ¿En contra? 6. El punto número 6 es aprobación inicial do proxecto de expropiación urbanística. El 6. El 5 ya lo aprobamos ahora. Por el sistema de transacción conjunta para terrenos afectados en el proyecto de obras ordinarias de urbanización y equipamiento de la UA 23 de Meicende. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, formular y aprobar inicialmente el proyecto de expropiación por tasación conjunta de las obras ordinarias de urbanización y equipamiento deportivo en la unidad de actuación 23, asignado por el arquitecto don Javier Alonso Vicente, que tuvo entrada el 18 del 7 del actual. Segundo, aprobar inicialmente y someter a información pública por el plazo de un mes, mediante anuncio en el Diario Oficial de Galicia y en un xornal de los de mayor circulación de la provincia, el proyecto de expropiación, comprensivo de la limitación territorial del ámbito, descripción de bienes y derechos titulares afectados, fijación de precios y follas de sustiprecio individualizadas, para que aquellos que puedan resultar interesados formulen cuantas observaciones y reclamaciones consideren convenientes, incluida, de ser o caso, la relativa a la titularidad o valoración de los respectivos dereitos. Tercero, a relación de bienes y derechos afectados, que se recoge literal. Cuarto, proceder a la notificación individualizada de la presente resolución a los interesados, con el traslado de las follas de aprecio y la propuesta de fijación de los criterios de valoración a los titulares de bienes y derechos para que puedan formular alegaciones y reclamaciones en el plazo de un mes. Quinto, las actuaciones del expediente expropiatorio entenderán en primer lugar con los propietarios y así los siguientes que vengan. Advertir que la publicación de este acuerdo producirá también los efectos previstos en el artículo 44 de la Ley 39/2015 para aquellos interesados a los que no les pueda ser practicada la correspondiente notificación. Simplemente solicitar o proxecto, que non o temos no noso poder, vimos os informes, pero non, quitando outro día que sí que amablemente o alcalde nos enseñou un pouco o proxecto, non o temos no noso poder e poder, pois, polo menos, ora, unha vez pasado a aprobación inicial, poder, pois, visualizarlo con calma. Se podemos acceder a él, pois, agradecerei.
Bueno, es decir que después de muchos años, en ese sentido me incende, que una de las peticiones era la demanda de un equipamiento que pudiera un poco, pues en este caso, servir para la finalidad tanto de un equipamiento público para hacer un centro de arte y concilia donde puedan un poco hacer la convivencia tanto los mayores como puede ser un poco los chavales, y también la dotación de un espacio también para uso multidisciplinar dentro de lo que cabe, tanto para actuaciones deportivas como para actuaciones en este caso festivas, y decir que esta expropiación principalmente se ciñe al ámbito de equipamiento público, es decir, esa parcela solo podía ser equipamiento público, no se afecta a propietarios que tuvieran algún tipo de previsión de crecimiento, desarrollo de urbanismo. No, esa parcela estaba destinada única y exclusivamente a equipamiento público, y bueno, y actuamos con el procedimiento de expropiación debido a que, bueno, pues sí que es verdad que una de las parcelas tiene múltiples propietarios, y bueno, pues en ese sentido procedemos a hacer el proyecto. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? 12. Unanimidad. Unanimidad, no. No, porque está Surso fuera. Unanimidad, no. O punto número 7. El punto número 7 es aprobación definitiva da ordenanza número 32, reguladora das condicións de acceso ás prazas de titularidade municipal do Centro de Atención Residencial Patrimonio do Consorcio Galego de Servizo de Igualdade e Benestar, situado no Concello de Arteixo. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos Generales correspondiente al día 6 de agosto. Y se propone al Pleno, primero, estimar la alegación presentada por don Antonio Roca Estapa e modificar o texto del artículo 11 a líneas 3 y 4 de la ordenanza inicialmente aprobada del xeito que se recoge. Segundo, aprobar definitivamente la ordenanza 32. Tercero, proceder a la publicación del texto íntegro de la ordenanza en el Boletín Oficial de la Provincia, entrando en vigor una vez que transcurra el plazo previsto en el artículo 65.2 de la Ley 785, quedando, por lo tanto, derogada la anterior ordenanza, de acuerdo con la disposición adicional segunda del nuevo texto. Pues entonces procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Unanimidad? ¿Unanimidad? Sí. El punto número 8 es adhesión do Concello de Arteixo ao sistema promovido pola Administración Autonómica para a Xestión Institucional de Residuos Domésticos. Primero, fue dictaminado en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, aprobar a adhesión do Concello de Arteixo nos términos de la cláusula quinta de vixencia nos acordos, adhesión do Concello de Arteixo ao sistema promovido pola Administración Autonómica para a Xestión Institucional de Residuos Domésticos, 69 euros tonelada masiva, adhesión do Concello de Arteixo ao programa específico de promoción da reciclaxe a través da planta de compostaxe promovida pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a través da Sociedade Galega de Medio Ambiente S.A. Sogama, doga correspondiente 45 euros tonelada masiva. Y por último, notificar la presente a la entidad Sogama, dando traslado del mismo al área de obras y servicios y al Departamento de Servicios Económicos.
Decirles que a nosa opinión respecto deste punto é que é unha decisión que toman vostedes cunha total improvisación, un absoluto secretismo e casi un cero en planificación, non? Despois de casi 2 anos que decidiron vostedes marchar do consorcio. A realidade é que hasta o martes pasado non se nos mandou ningunha documentación despois de pedila na comisión previa ao pleno pertinente e sempre houve unha total falla de información e un claro descontrol desta situación. Como digo, non sabíamos absolutamente ou prácticamente nada hasta non recibir parte desa información que solicitamos. Nin nada sobre a subrogación do persoal. Por certo, recordarlles, como era previsible, con informes desfavorables e moi contundentes por parte da intervención municipal e do equipo xurídico. Non sabíamos absolutamente nada das negociacións que estaba habendo co Concello da Coruña, Consorcio ou Albada para o tratamento dos residuos. E nestes últimos días, como digo, antes desa comisión que tivemos o luns, pois o que coñecíamos eran grandes titulares de prensa que daban vostedes, pero sin amosar ningún tipo de dato máis que de tarifas, non? Simplemente tarifas do que sería o precio da tonelada. Polo tanto, sinceramente creemos que teñen vostedes un gran traballo por diante, máis alá de que saben a postura do noso grupo na súa decisión, máis que na súa decisión das formas de marchar do consorcio e o incómodos que estuvemos moitos en ver as formas e as liortas e como se utilizaba por un lado e polo outro este tema, non, este abandono do consorcio. E recordarlles tamén e que tomen boa nota do que di o xefe xurídico no seu informe, que non firma favorablemente a decisión de adherirse a Sogama. E chegados a este punto e que vostedes deciden que sexa Sogama e que é un servicio que entendemos e presupoñemos que debe ter, desde logo, un percorrido mellor que o comenzo, porque creo que todos podemos decir que non está sendo moi positivo. Decir que sempre pensamos e creemos como vostedes nunha reciclaxe e que é o ideal e o idóneo, sobre todo nos tempos que corren, e que os modelos que se implanten, e como non este, pois que dean todos os resultados óptimos e positivos para todos, non? Pero o que está claro, e estes días na prensa o dixeron varias veces, non só lle temos que pedir civismo á xente, que eso é totalmente certo, pero tamén pedirles a vostedes que tuveran ben planificado unha boa campaña, non agora, sino antes de comezar o servicio o 1 de agosto, non? E por último, decir que agardamos que sexa certo que veñen vostedes dicindo nestes últimos días, que este déficit co que comeza o servicio, que hai que decilo, de máis de 500.000 euros, que se vaya a compensar, como decía, creo recordar, co concelleiro de Obras e Servizos nestes días, que se vaya a compensar ese déficit pois ca venta de vidrio, papel, etcétera, etcétera, e con outras aportacións vía subvención ou vía ecoembes, non? E que non se venda simplemente unha rebaixa do recibo do lixo en 27 euros, e que no caso de que sigamos vendo que o servicio non é sostible, pois que se lle diga tamén aos veciños que o Concello vai ter que sacar de outras partidas orzamentarias para que este servicio sexa sostible e, polo tanto, desas partidas orzamentarias e o sacar eses importes, pois que os veciños tamén saiban que se deixarán de facer outras inversións tan ou máis importantes que esta. Polo tanto, nos imos a absternos neste punto, basicamente para ir vendo como funciona este servicio e, como digo, lles espera un traballo importante, pero que, dende logo, cambien un pouco a súa estrategia de tomar decisións tan rápidas ou en días, como, bueno, nos parece que quedou claro, xa digo, nos medios de comunicación, salvo que xa tuveran vostedes previsto que fora Sogama a destinataria dos residuos do Concello e non Nostián, non? Pola nosa parte, xa digo, un voto de confianza que vai a ser a abstención. Moitas gracias.
Sí, bo día. Estou en parte moi de acordo co que acaba de decir a portavoz de Terra Galega. A min tamén me sorprende vendo a documentación que se... Quero comenzar de outro xeito. Eu creo que ninguén pon en cuestión que o sistema que tiñamos de recollida do lixo pois era bastante deficitario e que foi pois bastante criticado tamén por este grupo político. Se ben é certo tamén que eu creo que houbo unha falla de contundencia a hora de solicitar que ese contrato funcionase, como funciona, por certo, en algún outro concello do Consorcio das Mariñas, bastante mellor en uns que en outros, supoño que o mellor pola contundencia, persistencia e o traballo a pé de obra de algúns alcaldes. Non? Dito isto, tamén digo que aquí adoptouse unha decisión o 29 de decembro do ano 2016, unha decisión que comezou ou que ia comezar a facerse efectiva o 1 de xaneiro do ano 2018 e do que nos chama a atención da documentación que se nos pasa aquí. Chámanos a atención que a primeira vez que se menciona nun documento unha reunión deste Concello co Concello da Coruña o 17 de xuño para falar do tema de levar é a documentación que nós temos aquí. Por lo tanto, como son os papéis que temos aquí, a min as conversas telefónicas ou doutro tipo, pois, francamente, valenme de ben pouco, porque entraríamos en un debate, eu dixenche, ti dixéchesme, non? Entón, de pouco nada me valen. Esa é a primeira data de referencia que temos aquí, cando, nese momento, o Concello da Coruña parece que ten unha reunión con este goberno e a asesora xurídica do Concello da Coruña emite un informe 2 días despois, moi completo, dicindo que entende que non hai problema para que este Concello siga deixando os seus residuos ali, que pode estar contemplado perfectamente no contrato que hai coa actual xestora de Nostián e que, polo tanto, habería que asinar un convenio, ao seu entender, non? E fai aí unha serie de unha relación de problemas xurídicos que hai, os términos do contrato, etc. Chámanos a atención que posteriormente prácticamente non hai nada, é dicir, máis alá de unha comunicación de Albada que di que se entera pola prensa de todo e que aproximadamente fai aí un tema de un prezo, efectivamente, e dos rexeitamentos. Lonxe, eu entendo que a empresa adxudicataria terá que facer as súas previsións económicas, pero en todo caso, efectivamente, sería o Concello da Coruña. Neste caso, quen tería que ter esa relación con ela para ver os términos de como Arteixo levaba ali os seus residuos, perdón. E a partir de aí non existe máis nada até o 1 de agosto do 2018, en que hoxe traise aquí a aprobación plenaria, por certo, algo que está asinado e do que non se nos informou prácticamente nada desde que tivemos, por certo, a xunta de portavoces e xa preguntado na anterior, na do mes de xuño, por estes extremos. Eu, como última cuestión, temos o tema do Consorcio das Mariñas, que hai un escrito de Arteixo solicitándolle ao Consorcio das Mariñas que se pronuncie. Outro día comentóusenos aquí que o Consorcio non contestara a esa solicitude de prórroga. Eu fixen diversas chamadas de teléfono para saber que fora o que pasara ali, porque non me coincidía co que se nos contaba aquí, e a min o que se me traslada é que eso non se chegou a votar, a pesar de que ali había unha maioría de alcaldes que estaban a favor de dar a prórroga a Arteixo, pero que non chegara o papel da asesoría do Concello da Coruña tal e como se quedara. Supoño que entraremos aquí en un debate sobre eso. A min dame igual. O que nos ocupa agora mesmo é que por parte do Concello de Arteixo, do Goberno Municipal de Arteixo, creo que non houve claridade en absolutamente todos os trámites que se fixeron, que houve unha opacidade absoluta nas preguntas que se fixeron tanto co tema da xestión do persoal como co tema da xestión de levar os residuos a Nostián, como o tema de Sogama. Creo que houve unha falta de previsión nas datas importante,
porque evidentemente tiñase que ter comezado, eu creo que todas estas negociacións moito antes e se evidentemente houve unha ruptura tiña que terse producido tamén moito antes e explicárnola adecuadamente a todas e a todos os veciños e as veciñas de Arteixo, porque ao final isto afectanos a todos, non só desde logo os que estamos aquí, non? E por suposto, eu creo que tamén houve unha falta de previsión, como xa se dixo aquí, na explicación de como iba a ser o sistema de recollida, sorprendentemente tamén, porque xa tiñamos, con todos os defectos do mundo, un sistema no que habría que reciclar, que xa comentamos aquí outro día, e algunhas de nós dixamos como procedíamos. Non? Outra cousa é que aquí haxe efectivamente unha inmensa maioría que non ten ese tipo de conciencia aínda, non? E que teremos que facer un esforzo moi importante. Non? Pero tamén é certo que non houve ese traballo previo sabendo cales eran os problemas de partida que xa tiñamos, que había unha porcentaxe elevadísima, desde logo, de poboación que non reciclaba. Por certo, que aquí hai unha anquisa que eu preocupeime de pedila carísima, con 3-4 preguntas que se lle fixo a unha porcentaxe da población mínima, creo que sobre 900 persoas ou 700 e pico, nun muestreo que, vamos, era unha maravilla isto de reciclar. Bueno, calquera que se dé unha volta por Arteixo ve que os datos, eu non sei de onde os sacaron, pero ou a xente cando a chamas mente descaradamente ou inventáronos directamente porque non ten nada que ver como estamos vendo coa realidade, non? E sobre eses datos foi tamén sobre os que estivemos traballando. Non? A maiores, e a respecto do tema de Sogama, eu boto de menos que non haxa nesta documentación que se nos aporta unha previsión económica en función dos datos que xa temos do número de toneladas que irían á incineración e da previsión que temos do que vai a planta de compostaxe, porque os prezos son diferentes de un outro lado, e preocúpame especialmente o tema da planta de compostaxe de Sogama, primeiro porque hai tamén bastante opacidade a respecto de como vai funcionar esa planta, bastantes expertos advirten que o tema de levar orgánicos e de que teña un 15% de material que non é orgánico é inviable, totalmente inviável. En Europa o nivel de rexeitamento está en un 5 e un 7 para que as plantas sexan equilibradas e incluso están por baixar ese tipo de parámetros casi ao cero, non? E aquí hai un 15% de rexeitamentos, como digo, e logo a capacidade desa planta. Non? Bueno, a capacidade e a calidade do que nos enviamos ali, porque eu descoñezo cal é o nivel de rexeitamento que pode ter agora mesmo o lixo orgánico que poida sair de Arteixo, que debe andar bastante por enriba do 30 seguramente, non? Ou máis. Pero sí que me preocupa a capacidade da planta, non? De compostaxe, porque é unha planta que está feita para xestionar 15.000 toneladas ao ano, según o que se nos pasa aquí, o que poidemos ver, 15.000 toneladas ao ano, para concellos que están en un radio de 45 km para que sexa sostível o tema do transporte, aínda que iso non quere decir que outros non poidan acceder a ese tipo de planta, e chamame a atención, digo, porque me parece unha cantidade bastante pequena para concellos que teñen pensado adherirse ou que xa mosaron interés en adherirse porque non teñen outra fórmula agora mesmo de xestionalo, máis que en orixe, porque estáse falando dunha planta para 36.000 veciños, para orgánicos en Pontevedra, que vai xestionar 6.000 toneladas. Polo tanto, Arteixo, até onde eu sei, pasa dos 31.000. Pero que a esa planta, supostamente, tamén vai ir Carballo, Cerceda xa mosou a súa disposición tamén a facer uso dela, e creo que a Laracha tamén, non? E ordes, claro, quero dicir que tamén me preocupa evidentemente o que poida pasar co tratamento deses residuos na planta de compostaxe, como digo. Polo tanto, eu creo que hai bastantes interrogantes e creo que poucas solucións. Eu creo que Arteixo tería capacidade, se de verdade se o plantexara desde o principio, para facer algún método alternativo que reducise en orixe este tema e incluso para ter as súas propias infraestructuras, falando, desde logo, sempre, porque eu creo que hai que falar de xeito consorciado. Non? Eu creo que ese é o modelo
o modelo de coordinarse con outras administracións públicas, de xestionar as cousas coordinadamente, de chegar a acordos e a entendementos para poder ponerlle solución a un problema que é moi grave para o presente, pero tamén para o futuro, non? E eu creo que vai moito máis alá de simples pronunciamentos, de efectivamente chamar ou decir que aquí hai comportamentos incívicos, que evidentemente hai xente que os ten, como cos cans, cando deixan todos os residuos tirados na rúa, evidentemente é un traballo que temos que facer e o de concienciación, non? Que eu creo que tiña que estar feito fai moito tempo e que non o está. Non? Cal é a diferencia? A diferencia é que antes ese tipo de pronunciamentos ou ese tipo de titulares non aparecían porque tiñamos alguén a quen botarlle a culpa, non? E agora non. Claro, pero antes había mogollón de armarios e de mobiliario das casas tirados ao lado dos contentores do lixo, de xente que non chamaba o teléfono para que ellos vineran a recoller, de colchóns, de lavadoras, de lavalouzas, é dicir, fai 3 meses, fai 4, fai 5 e fai 10, de xente que deixaba as bolsas espalladas por todos os currunchos que se lle tal, quero dicir, non é un comportamento de agora. Antes era o consorcio, que era malísimo, e agora o problema é que a sociedade que é moi mala, porque que non xestionamos somos nós. Entón, eu creo que máis alá de culpabilizar a ninguén, o que tenemos que facer é un traballo de concienciación de como temos que xestionar o lixo. E tiñámoslo que ter feito fai moito tempo, non agora coas prisas. Nada máis, grazas. Espero que sí. A ver, facendo... da segunda volta. Bueno, tendo en conta que o pleno vai rápido, tampouco pasa nada, porque nun tema que eu creo que é esencial e importante para o Concello e para os nosos cidadáns, pois se agoten 5 ou 10 minutos máis, non creo que sexa de vital importancia para a vida dos concelleiros que aquí estamos presentes. Eu casi definiría isto partindo da base de que por parte deste grupo o goberno local é unhas tomadas as decisións que toma en maioría absoluta co voto que xa se sabe que no seu momento deu o Grupo Socialista e tendo en conta pois que a todos nos implica a xestión dos residuos e polo tanto desde este grupo non se vai atopar pois ninguna fórmula de boicot nin de non axuda pois a que poda funcionar o novo sistema que propuxo o grupo de goberno. Si quería definir isto como que mal empeza dificilmente pode acabar ben. E me refiro que, ainda que dice Silvia que é certo que a decisión formal se toma no 2016, eu quero recordar como no pleno, un dos últimos plenos da anterior legislatura ou anterior mandato, xa se falou desto e tuvo que retirarse da orde do día unha cuestión que xa falaba claramente, o grupo de goberno falaba claramente da saída do consorcio. Estou falando, pois, evidentemente, do ano 2014 e 2015. Por lo tanto, se o grupo de goberno tiña na súa intención, que é legítima, marchar do consorcio, eu creo que 4 anos son máis que suficientes como para planificar que a saída sexa nas condicións aceitadas e que existan pois, os canales de comunicación, de participación, non só daqueles que facemos política, senón tamén dos veciños, para que isto se fixese da mellor fórmula posible. E me refiro a que é moi difícil entender como se toman as decisións de onde xestionar o noso lixo a 15 días da finalización da prórroga, é dicir, no mes de julio, cando xa, en teoría, tiñamos que haber abandonado o consorcio no mes de xaneiro. E que se toma deste xeito pois tan opaco, que non se dá información, que se nos fala de reunións, pero evidentemente só é o que se quere por cada unha das partes e, polo tanto, eu creo que ao final as víctimas de todo isto son os cidadáns dunha saída do consorcio que en vez de ser pactada, que en vez de ser consensuada, que en vez de ser debatida, parece que foi a cara de perro e única exclusivamente pois cada un antepoñendo os seus intereses e as súas, sobre todo, os seus mensaxes electoralistas nos medios de comunicación que creo que ao final o que fan é perjudicar pois, a todos os veciños. E, por tanto, eu creo que se deseaba ir do consorcio, eu creo que primeiro deberíamos ter feito
un esforzo para que ese consorcio funcionara, un consorcio no cual estuveron vostedes 7 anos e que evidentemente non funcionaba ben, eso hai que decilo, pero que noutros concellos funciona relativamente ben, e, polo tanto, habría que analizar que está pasando para que en algúns concellos funcione ben e no noso funcionase realmente mal. Iso é unha realidade que hai que poñer encima da mesa e que todos veíamos. E, polo tanto, igual, pois, habría que facer pois, o esforzo de chegar a acordos e eu creo que poderían existir pois, sensibilidades similares para modificar ese mal funcionamento no noso concello. Porque dá a sensación de que ahora implantamos un sistema de recollida no cual se recicla e antes non. Iso non é certo. Existían contenedores de restos, de basura ou de lixo normal, existían contenedores de orgánico, existían contenedores de cristal, existían contenedores de papel. Por lo tanto, outra cousa que funcionase mal, pero que se reciclaba ou que se intentaba reciclar, pois xa era algo que se facía. E o que decía Silvia, se antes funcionaba mal, nada indica de que agora teña por que funcionar ben, porque é certo que se vemos agora pois algún acto incívico que, bueno, tamén pode ser derivado dos enfados e, bueno, esperemos que a xente empece pois a tomar decisións de outro tipo porque non é desexable o que fai algún dos veciños. Tamén é certo que igual ahora aparecen en seres voluminosos xunto aos contenedores, pero que antes tamén aparecían, e había unha diferencia, eu creo que evidente, que moitos deles se metían nos contenedores porque tiñan unhas bocas moi grandes, e había moitos muebles e outro tipo de seres que iban dentro dos contenedores, que enchían os contenedores e que agora se deixan fora. Non creo que houbera un cambio, ningún tipo de boicot ao sistema actual, senón que antes se facía igual, pero simplemente a culpa non era nosa, que era do consorcio. E, polo tanto, eu creo que deberíamos de facer un esforzo importante, e aquí nos teñen para axudar en todo o que sexa posible, para inculcar esa cultura dun uso pois cívico do lixo. Eu creo que aí é esencial cultivar sobre todo a forma de pensar dos nenos. Eu creo que aí pode ser unha das claves. Evidentemente, o neno que chega a casa coa lección aprendida de como se debe reciclar, o que se debe facer, pois en moitos casos pois obriga e cambia a cultura dos pais, que en algúns casos pois non veñen da cultura da reciclaxe, e, por lo tanto, pois resulta máis complicado, non? Ou máis incómodo. E, evidentemente, tamén promocionar e facer unha promoción importante deste concello de cara a eso. Eu creo que aí faltan moitas campañas de concienciación que non creo que pasen polo que se está facendo actualmente. Eu o decía outro día, o día da feira, atopábamos nos cunha rapaza moi educada e facendo o seu traballo, na cual nos decía que viña a explicarnos, se podía pararnos un momentiño a explicarnos a metodoloxía da reciclaxe nova no Concello de Arteixo. Nos dicíamos que, por suposto, que estamos abertos a escoitala, e nos dixo, a frase, ademais, foi así: mira, es que o lixo en Arteixo antes se gestionaba de forma privada e agora se vai gestionar de forma pública. Isto que vai supoñer é unha baixada na factura do lixo de polo menos 30 euros. Dixo, quedouse así calada, e a miña muller preguntoulle se xa estaba, e dixo sí. Eu creo que está ben que vostedes queran facer política e electoralismo do cambio de xestión do lixo. Entendo que debe de ser unha das cuestións que lles preocupa, porque é o único que falaron continuamente dende que decidimos irnos do consorcio, de que se ia pasar dunha factura de 120 euros a unha de 90 euros, todo sin datos, con un déficit inicial importante, sin facer pois estudios serios de canto vai salir. Simplemente vostedes se comprometen a que se van a cobrar 90 euros. Evidentemente, se logo sale máis caro, pois xa pagaremos o resto en impuestos e xa está. Pero eu creo que, lonxe deso, sí que hai que facer, eu creo que se debería facer un importante esforzo por explicar a xente cal é o sistema, a importancia que teñen que se recicle ben. O que decía antes Silvia, está moi en evidencia que a nova planta de Sogama poida funcionar e depende moito do uso precisamente dese componente orgánico, e, por lo tanto, eu creo que sería moi importante que fixéramos un esforzo todos precisamente para que funcionara e que fora unha fórmula modélica en canto á xestión do lixo. Nós non vamos a estar en contra, pero sí entendemos que as cousas dá a sensación de que se fan de outro xeito, de que non se busca ese consenso axeitado con tempo para que non pase o que pasou no consorcio, porque eu tamén teño esa información que daba
Silvia anteriormente, de que no consorcio non se había partes, evidentemente había partes que podían estar máis a favor ou menos, todos entendemos a máis por onde veñen os tiros, pero eu recoñezo que había compañeros meus que estaban completamente de acordo en darlle unha prórroga artixo para seguir utilizando o tema da xestión do lixo e non entendemos por que eso non fructificou cando se estaban esperando algún dato que non chegou de algún outro tipo de administración, pero seguramente que é todo derivado pois, de facer todo a 3 días de finalización. Ao final da sensación se ve aquí e se ve tamén na comarca do Barbanza o que está pasando na planta de Lousame do que hai detrás é un intento da Xunta de Galicia por boicotear calquer tipo de fórmula alternativa á Sogama e de que se podan implantar, que ademais debería de ser o desexable, de implantar plantas comarcais, non serían necesarias moitas precisamente para que se fixese unha mellor xestión do lixo. Eu creo que sería o idóneo ir planificando como se poden facer plantas en cada zona para incluso para abaratar tamén os costos dos desplazamentos e todo este tipo de cuestións. Eu creo que dá a sensación de que pode ser que vostedes tuveran a decisión tomada e única exclusivamente buscar unha fórmula para non dañar sobre todo aquilo que lles fai dano a vostedes, que é poñer pois, en dificultade o funcionamento e a continuidade dos traballadores de Albada, que evidentemente van a ter unha situación agora moi complicada e que vostedes non queren, pois, evidentemente, pois, cargar con esa culpa. Antes a tiña o consorcio, agora terá unha empresa e sempre teñen a culpa o resto e nós nunca temos absolutamente culpa de nada. Por lo tanto, eu creo que poñernos a súa disposición para traballar en que o sistema funcione, porque ao final, se o sistema funciona, pois os cidadáns van a vivir mellor e van a ter unha mellor xestión de calidade e tamén, se o sistema funciona, o que é máis importante, que creo que temos que ter en conta que é o futuro dos nosos fillos e do noso planeta, que como non fagamos importantes cuestións con os temas do lixo, dos consumos responsables, da reciclaxe, da contaminación e de outro tipo de cuestións, pois o estamos poñendo en entredito e eso debe ser un dos principais problemas que debía estar na cabeza de calquera que se dedicara a isto da xestión pública. Por lo tanto, poñemos a súa disposición, sexamos busquemos fórmulas, sexamos inventivos e busquemos fórmulas de que isto funcione. Se poden facer moitísimas cousas, agora temos nosa xestión, se poden implantar novos sistemas, se pode ir a búsquedas de plantas pequenas, de compostaxe nas zonas rurais, se pode ir a multitude de cuestións con respecto pois, tamén ao consumo responsable no noso concello, nas zonas de hostelería. Eu creo que hai moitísimo camiño por realizar e todo o que podamos axudar para implantar sistemas que sean novedosos, aquí estaremos, nada máis. Bos días a todo o mundo. Penso no futuro, non penso no pasado. O pasado non move. O único que quero manifestar é a miña solidaridade co grupo de goberno do Concello da Coruña ou con calquera outro grupo de goberno que tuvo que tratar e tratou con xente que ven a vaciar os cartos das arcas públicas, ou presuntamente a eso. Falo porque nós aquí tamén tuvemos un caso que chaman Aqualia, onde tuvemos un xerente fantástico que nos dicía que non podíamos baldear, que gastábamos moita auga, que nos decía que había que subir o precio da tarifa dos veciños do lixo, da auga, que nos decía todo eso. E esos eran xerentes profesionais. Pois no caso de Albada igual. Temos un presunto xerente profesional que por diversas situacións xurídicas está condicionando, e que quero ser bastante prudente nas palabras, está condicionando a vida dunha planta que está pensada para dar servicio, que por criterios economicistas dunha empresa privada que foi vendida ahora a un grupo chino por moitos millóns de euros, intenta rentabilizar o que non é rentabilizable, polo menos coa súa xestión, a mellor con outra xestión se é rentable, e que foi a peza que rompeu todo isto. O acordo co Concello da Coruña estaba pechado e por iso agradecín públicamente tanto a María como ao asesor, como faltoume agradecer aos técnicos nosos do Concello as reunións e o marco xurídico establecido para poder facelo. O acordo co consorcio estaba feito máis ou menos, estaba bastante ben encaixado, pero as chamadas telefónicas
e os escritos que meteronse por rexistro por parte do xerente foron os que dinamitaron de cara á situación xurídica da planta. Quero contar tamén aquí, que é un pleno e podo facelo público, como a mí se me negou personalmente por parte da xerencia o acceso á planta Albada simplemente para comprobar se podíamos descargar técnicamente ou non. Iba acompañado dos operarios, non iba eu só a comprobar, como comprenderedes. Iba tal. E negóusenos a entrada. Despois tuvemos datos ao acceso dos planos que nos facilitou a conselleira da Coruña. Logo, aquí non hai culpables políticos nin hai improvisación. Aquí hai un señor que é un xerente dunha planta que ao cual nos reunimos e nos di literalmente: comigo non tedes nada que falar, tedes que falar co Concello da Coruña. E díxono no despacho da alcaldía antes do 31 de maio, creo que falar no mes de abril ou marzo do 2017. Posteriormente, o 31 de maio, recollido por Iván Aguiar, que está aquí, porque está a noticia da prensa, reunímonos en María Pita, donde empezamos a dar os pasos para ir. E todo estaba relativamente encaixado. Bastante ben encaixado e podríamos ir. E todo o noso plan de negocio estaba diseñado para ir a Albada. Prova delo é que temos un camión que carga 7.500 kilos, que agora temos que facer 24 km frente a facer 1.000 km, con 7.500 kilos. Logo, aquí non había ningún interés, de ningún forma, por marchar da Albada. O que houve foi unha tensión, e unhas cesións, e unhas negociacións moi estresantes, que foron boicoteadas única e exclusivamente por meter un señor un escrito por rexistro que nadie lle pediu e que antes se negara a metelo hasta o último momento. E volvo a recordar a don Manuel Viña, xerente da Augarse, que tamén non lo fixera. Recordemos cando estábamos co tema da auga. Vale? Porque eles poden facer o que sea, nós non, nós temos que ser garantistas. Esa é a gran diferencia. Entonces, o que houve foi este señor que intentou dinamitar. E quero agradecer novamente, de verdad, ao Concello da Coruña, aos responsables políticos do Concello da Coruña, aos técnicos do Concello da Coruña, aos nosos técnicos e, incluso, a moitos dos alcaldes do Consorcio da Mariña o apoio que nos deron. Hai outros que, bueno, fan a guerra mellor pola súa banda e non merecen nin que os nombre. Pero penso que había un sentido xeral de defender a Albada entre todos, e creo que quedou de manifesto. Logo, acusacións premeditadas de que estábamos dispostos a ir outro lado, non. Ninguna. Segundo punto. A mí tamén me parece, resulta un pouco extraño que me viñades con algunhas críticas, que as acepto, porque é a miña obligación, é dicir, que penso que me vai no tema. Penso que o noso plan de xestión de residuos é moito máis amplio do que falas. E creo que as cousas que dixeste xa estaban incluídas no plan de xestión de residuos. Falamos de composteiros domésticos, falamos de composteiros comunitarios, falamos dunha posible a mellor planta de tratamento para determinadas materias e intentar facelo. Non sei a viabilidade técnica da planta de Sogama de orgánico, sinceramente non me aderimos a un convenio, marco que está na lei, e entendo que funcionará. De todas as formas, creo que temos moito que traballar aí. Penso que o primeiro traballo, mellor, é noso, a través dunha regulación de ordenanza, para facer un orgánico selectivo con xente que se queira adherir voluntariamente. Porque eu, cando me referí outro día ao incivismo, non me refería aos enseres, que eso é o que eu xa sei que é así. O que me refiro é que é triste ver como nos contenedores de papel, que é fácil, están cheos de bolsas de lixo. De sucio, de materia sucia. Eso é o que me refiro. É dicir, que non nos contaminen as materias que temos seleccionadas. A ocupación de dominio público que estamos facendo, que nos ocupa un espacio, que nos está quitando plazas de aparcamento, por favor, utilicémola ben. Iso é o que estou falando. Eu sei que vai haber bolsas de lixo fora. Eu sei que vai haber xente que vai baixar contenedores de lixo. Pero o que estou falando é que non é lógico que nun contenedor de papel se bote o lixo de fracción resto, contaminando todo o contenedores. E creo que estamos empezando un camiño. Sinceramente, tamén o dicía na entrevista, estou optimistamente contento. E tamén quero agradecer, e parece que son redundancias, pero é verdade, o despliegue e o traballo dos traballadores municipales. Temos que estar orgullosos dos nosos traballadores municipales. E non o digo con afán de ningún tipo. Digo porque eu vivo con eles os 24 horas. Dá gusto ver a xente implicada, traballando, e que, sobre todo, que agradezcan que o servicio recolla un servicio que xa era deles. O servicio do lixo é algo que teñen os traballadores da parcela moi metido dentro.
que o viviron como eles. Moitos deles pasaron polo servicio de lixo municipal. Entón, fagamos este camiño. Temos que mellorar, claro que temos que mellorar. Todo se pode fazer, todo. E desde logo non temos ningún problema. O oscurantismo, ningún. Aquí non temos ningún interés en oscurantismo ningún. O que temos é ganas de ter un Arteixo limpo, traballar, xestionar ben os servicios, e en maio do ano que ven, o que este, que siga por esta línea, que creo que na que estamos todos, que é na defensa do sector público dos servicios. E se entre todos o facemos, este Arteixo poderá ir para diante. Temos auga, temos o lixo, sigamos avanzando. É o que vos podo decir. E nós estaremos dispostos a falar con vos todo o posible. Moitas gracias. Sí. Un par de cuestións. Vostede ben sabe que falamos en moitas ocasións que este grupo vai estar sempre a favor de remunicipalizar os servicios que en algún momento foron privatizados, precisamente como o caso da auga, que dá a sensación de que non ten nada que ver con vostedes, pero privatizou o Partido Popular en exclusiva e puxo ese gerente o Partido Popular naquele día do goberno. E, polo tanto, supoño que teria que dar explicacións ao Partido Popular porque naquele momento decidiu privatizar ou semi-privatizar o sistema da auga e caer en maus precisamente de empresas privadas que dá a sensación en moitos casos de que en vez de vir a ejercer un servicio veñen única e exclusivamente a gañar cartos. Sabe que estou completamente de acordo con vostede. E se esos cartos os ganaran precisamente para redundar nunha mellor calidade dos servicios, nunhas condicións laborais oportunas, que implicaran eso que eles poñen sempre en valor da innovación tecnolóxica que aportan as súas empresas e, polo tanto, a mellora que tal, se todo este tipo de cuestións foran certas, evidentemente, podría existir esa cooperación público-privada que pudera ser efectiva, pero é certo que nos damos conta de que, ao final, o único que se pon encima da mesa é a conta de beneficios e, polo tanto, canto poden ganar as empresas e non canto redunda a mellora do servicio. Por tanto, nesa línea non nos van a ter en absoluto en desacordo. Eu creo que todo o que signifique ir hacia a xestión dos servicios que se poda no aspecto público vai a ter o noso apoio. Pero si é certo que unha das cuestións que é importante na xestión do lixo, igual que na auga, igual que noutros temas, é evidentemente a cooperación. Eu creo que é difícil entender áreas urbanas como é a nosa, porque ao final non deixamos de ser tamén unha continuidade, en certa maneira, da gran cidade, neste caso, e, polo tanto, as nosas vinculacións cos veciños de Coruña, de Culleredo, de Laracha, son máis que evidentes, e, polo tanto, eu creo que o camiño inverso que toma Arteixo dende fai tempo de romper todo aquilo que signifique algún paso de cooperación entre administracións, eu creo que pode ser un xeito moi negativo, sobre todo con vista de futuro, porque ao final este tipo de cuestións tamén acaban de romper tamén o principio de confianza que é esencial para que administracións diferentes, con sensibilidades diferentes, con poboación diferente, polo tanto, con cada un cas súas necesidades persoais, ao final teña que redundar no beneficio real que é o beneficio dos veciños, que ao final, inda que vivan en Culleredo e traballen en Arteixo e vayan no seu momento a Coruña, eu creo que ao final estamos nun gran ente metropolitano que deberíamos empezar a poñer en funcionamento. Por tanto este tipo de cuestións como do lixo, como no seu día cando se fala do transporte metropolitano, cando se fala da auga, cando se fala de outro tipo de cuestións, deberían de ser cousas esenciais que deberemos poñernos de acordo e non boicotear, nin intentar non... Hai que ter un pouquiño de templanza e buscar fórmulas de colaboración. Se algún sitio funciona, poñer a funcionalo no resto tamén. E, polo tanto, eu creo que a veces a unión fai a forza. Eu creo que deberíamos de ver, como decía o seu día alcalde, a economía de escala suele ser mellor, ben utilizada, que a economía municipal única e exclusivamente, non só daqui, sino tamén daqueles concellos que son tamén veciños nosos e que terían difícil a continuidade dun sistema de calquer tipo individualmente por o número de habitantes que teñen. Eu vou repetir,
colaboración toda. Non hai absolutamente ningún tipo de fricción, o que decía vostede, é un tema pasado, evidentemente, por lo tanto, vamos a mirar para adiante, e, por lo tanto, creo que debemos de poñernos entre todos tamén para vender este tipo de cuestións, que cuestións podemos facer para beneficiar o noso medio ambiente, e, por lo tanto, facer unha xestión óptima do lixo. Eu creo que non hai boicot, hai enfados, hai algúns enfados que non son aceptables, outros son aceptables, incluso vostedes mesmos o recoñecen que hai pois, algúns problemas de planificación e tamén pois, deso de que se chama proba e o que sale, e, polo tanto, eu creo que non é unha situación de civismo continua, senón que hai casos e casos, e, polo tanto, eu creo que a xente pois, tamén pois, está un poquinho pois, vendo o que pasa e tamén está un poquinho desconcertada co sistema novo, non? Vostede falaba dos enseres, é certo que hai unha... Eu sigo dicindo que non creo que haxa máis, hai fotos e tal, pero tamén é certo unha cousa. Onte o Punto Limpio te ibas a levar algo, como lle pasou unha veciña, te decían que estaba cheo e te mandaban para outro lado. Onte o Punto Limpio, unha veciña que iba a levar uns muebles, lle dixeron que fora a Coruña ou fora outro lado porque estaba cheo o contenedor no Punto Limpio e que non podían recoller máis muebles. Por lo tanto, tamén é certo que pois haberá tamén pois cuestións deste tipo que supoño que verán derivadas tamén pois eso de que estamos empezando e de que pois non se tal. E outro tipo de cuestións, eu creo que vostedes o falaron, eu non é o tema que está pasando, eu tamén agradezo aos traballadores municipales, a todos, absolutamente a todos, o traballo que fan con moita profesionalidade, a eles, aos de urbanismo, aos de limpieza, a todos. Nós tamén agradecemos, a oposición tamén sabe agradecer o traballo que fai os traballadores municipais excelentes, que fan un traballo en todas as actividades, en secretaría, en intervención, en todos os sitios. Nós tamén agradecemos, non crea que estamos en contra dos nosos traballadores municipales. En este caso, tamén é certo que seguro que están facendo un esforzo moi importante por riba das súas capacidades, me refiro no sentido de que están dando máis daquilo que sería citado. Incluso tamén algúns traballadores da privada que tamén están facendo un esforzo importante por colaborar neste tipo de cuestións que nos consta que están tamén botando unha mão para que este sistema funcione. Pero un dos problemas gordos que temos é o tema do persoal. Estamos, supoño que se está ejercendo o sistema nunha situación todavía precaria, e os informes falan claramente da situación na que está esta situación de persoal. Existen uns reparos suspensivos que, por certo, non pasou co tema da auga, que tamén existen este tipo de reparos, nin sequera veñen a pleno a ser aprobados por esta entidade. Deciden aprobar vostedes pola súa conta de risco cando existía un reparo suspensivo por parte de intervención e, polo tanto, lógico sería que viñera ao pleno para ser levantado ese reparo suspensivo ou para ser aprobado, pero vostedes non queren asumir a responsabilidade neste pleno de que se lles diga a realidade que existe. E esas son as leis que hai, eu non me invento nada, eu tamén estaría de acordo en aumentar as plantillas municipais de un xeito importante, no sentido, nos servicios que son importantes, pero existen as limitacións que nos poñen as leis e, polo tanto, deberemos facer as cuestións e as cousas con ese criterio. Pero, bueno, volvo a repetir, colaboración, volvo a repetir toda, na planificación, nos novos sistemas que creo que deben de poñerse en funcionamento, e incluso en cousas novedosas que creo que deberíamos de empezar tal. E logo non perder a capacidade de falar co resto das administracións que, volvo a repetir, son esenciais se queremos ver un futuro máis alá das nosas narices e tender un poquinho de pontes nese sentido. Nada máis. Intentando contestarche, Arteixo non ten ningún problema por dialogar con ninguna administración, nin ninguna entidade. Arteixo que ten problemas é para seguir facendo o parvo. Ou, polo menos, para iso estamos aquí. Se me acusa usted de que foi o goberno do Partido Popular porque privatizou a auga, direille que sí que foi. E o goberno popular foi o que remunicipalizou. Porque fixo unha aposta así ou mal. Pero é que a vida é así. Non pasa nada. É dicir, nadie está en posesión da verdade absoluta. Non coñezo a ninguén que teña a verdade absoluta dun modelo único de xestión. Hai modelos, co modelo que houve en Arteixo, que sí funcionaron. E hai modelos como que ten Arteixo que non funcionaron. Nós agora estamos un novo camiño e levamos este camiño. Ao mellor, dentro dun tempo, calquera que este aquí está dicindo que non estamos equivocados. Ora, eu estou convencido que estamos acertados.
Diálogo con outras administracións, a que faga falta. Ora, sumisos de señores feudales, non, O que queira feudalismo, que volva a Edad Media. Aquí non hai feudalismo. Ou polo menos eu non me sinto vasallo de ninguén. Iso tamén que non teña moi claro. Colaborar, falar, axudar, todo o que faga falta, estamos aquí para todo. Ora, no plan de basuras concretamente, Coruña vai licitar un novo modelo. O consorcio ten o seu. E o outro ten o outro. Se coordinan, se consultan. Non. Claro. É o mismo, pode ser o mismo modelo en áreas urbanas perfectamente definidas que no rural. Porque dentro do consorcio hai de todo. As frecuencias, a ruta, é dicir, o sistema en sí. É posible? Non, porque o estamos vendo incluso en Arteixo, as diferentes adaptacións. Temos problemas para ubicar os contenedores por o tamaño, temos problemas de cableados, temos problemas incluso da xestión da masa que se recolle. Entonces, eu digo, diálogo sí, vasallos non. Teño claro, Gracias a Dios estamos construindo un ayuntamiento propio que ten o dominio das súas decisións. Que cando nós chegamos aquí estábamos en mans de outros. Sigamos por ese camiño, entre todos. Nós non temos ningún problema tamén en deixarnos oír, falar, todo demais. Encantados. O servicio municipal está empezando. Eu pido, a mellor non son quen, as palabras, pido paciencia. Penso que o temos relativamente ben organizado. Ahora vamos a seguir mellorando. Hoxe xa empezamos cunha proposta de cartón porta a porta para algúns comercios moi puntuales para ver canto tempo nos leva a recoller. A semana que ven potenciaremoslo máis. Como un dato e de agradecemento, 2 noites recollemos envases lixeiros, que era un contenedor que non tiñamos en Arteixo. Recollemos casi 6.000 kilos en Arteixo de envases lixeiros, que antes iban á planta de tratamento. Antes iban mezclados. Bueno, e despois iban no rechazo. 6.000 kilos nunha semana que recollemos de envases lixeiros. Non teño ningún problema en darvos... Oiches, no, envases lixeiros no. O contenedor amarelo no. No, porque xestiona directamente co Embes. Entón, a ver, o que digo, son 6.000 kilos que quitamos de pagar en planta. Porque non pagamos polos kilos. Son 6.000 kilos que temos de beneficio na capacidade dos outros contenedores. Pois iso é gracias aos veciños. Nunha semana. En papel levamos outros 6.000, 7.000 kilos. Hoxe vamos a empezar, ahora empezouse pola mañana a recollida do vidrio. Vamos a empezar a ter datos. Vamos a ver que contenedores están máis cheos, que contenedores están máis cheos para as frecuencias. Vamos a ir sacando o servicio para diante. E aí vos tedes unha parte importante como a temos nós. E se todos o facemos, penso que dentro dun ano, os que estén aquí, ou os que esteamos aquí, estaremos orgullosos do sistema. E para iso traballamos, para intentar facelo. Moitas gracias. Bueno, a mí no me cabe ninguna duda que tanto el grupo de gobierno como en ese sentido los compañeros de la oposición están de acuerdo en ese sentido, apoyar al máximo el reciclaje y la implantación del sistema. Principalmente porque quien esté aquí el 2019 tiene que seguir gestionando ese sistema. Yo creo que eso es importante, es un cambio de modelo importante y bueno, pues es verdad que necesitamos la colaboración de todo el mundo. Es un sistema basado en el reciclaje. Nosotros simplemente lo que está haciendo Arteixo es adelantarse seguramente un año y pico a lo que va a mandar la Comunidad Económica Europea. Yo creo que, como decía José Ramón, hay que hablar del futuro, no hablar del pasado. El sistema anterior se basaba principalmente en un sobredimensionamiento de instalación de contenedores donde cogía todo y se recogía y quedó ahí en puntos suspensivos, ¿no? Nosotros cambiamos ahora un sistema para que haya una recogida continuada, diaria, para que los residuos no se almacenen un poco en los contenedores. Efectivamente, si hiciéramos anteriormente, contenedores grandes de carga lateral y seguramente sería lo más económico, pero no lo más sostenible y no quizá el servicio mejor. Déficit, que decía la compañera Charo. Hombre, empezamos el 1 de agosto, hay que verlo, probablemente ya este primer año no
los números van a ser imposible que se cuantifiquen exacto, no va a haber déficit ese primer año, seguramente porque empezamos el 1 de agosto, hay que verlo. Cuando se habla de déficit, yo en vez de déficit prefiero hablar de ahorro. En una gestión privada, beneficio industrial y gastos generales se lo queda la empresa. En un servicio como Arteixo estamos hablando de 400.000 euros. 400.000 euros. Pensar con 400.000 euros la cantidad de gente que podíamos incorporar para hacer el puerta a puerta o para gestionar otro tipo de actividades. 400.000 euros, que era, de inicio, 400.000 euros era lo que se quedaba la empresa, sin hacer nada, sin recoger. Nosotros hacemos un sistema también de recogida de basuras donde estaba aceptado, y fue así, con 11 trabajadores que lo realizaban aquí en Arteixo, ahora tenemos 22. 22 trabajadores, lo doble. Puerta a puerta, sensibilización, recogida más continuada. Efectivamente, empezar, pues es complejo. Reciclar. Yo creo que básicamente la gente de Arteixo sabe cómo tiene que reciclar. La mayor parte, sabe cómo tiene que reciclar. Lo que decía antes el compañero Martín, que decía que ya se reciclaba, yo permítame que tenga mis dudas, ¿no? Porque echarlo en un contenedor, echarlo en otro contenedor y después juntarlo en el mismo camión, pues yo no sé qué servía de ese reciclaje. Ahora sí que sirve reciclar, eso también lo tienen que quedar claro los vecinos. Ahora cada camión recoge una fracción, no se mezcla. Eso es importantísimo y efectivamente es un coste mayor y es un esfuerzo mayor. Pero eso de llevar los residuos, recoger, tener 2 contenedores, orgánico e inorgánico, y mezclarlo todo en un camión, eso no se va a producir. No. Bueno, si hablamos, ¿qué pasa? Nosotros también, es verdad que hay una cosa que nos parece muy positiva, que nos estamos enterando de muchas cosas ahora, de cómo funcionaba el sistema. Y hombre, que me digas que en el rural te puedo asegurar yo que iba un camión de carga trasera y se juntaban los dos. Todo lo que es el rural, había contenedor pequeño y contenedor grande. Pero bueno, vamos a hablar del futuro, no del pasado, eso no nos interesa. Nostián, hombre, por lógica, por economía, por ahorro, no, para nosotros era nuestra prioridad. Era totalmente importante para nosotros poder ir a Nostián. Importantísimo lo que ahorrábamos en recorridos y lo que ahorrábamos en lo que es tiempos y la gestión del servicio. Por supuesto estuvimos negociando hasta el último momento. Ahora eso también. Arteixo no va a ser rehén de nadie. A Arteixo no lo van a presionar, entre comillas, no va a estar, entre comillas, con una previsión de estar siempre rehén, de, oye, o se hace, o hacéis. No. Por eso tomamos la decisión en ese sentido. No se pudo llegar a un acuerdo, efectivamente. No tenemos nada que reprochar de Coruña. Lo ha intentado perfectamente. El consorcio. Yo, por favor, me gustaría que alguien diera las explicaciones en el consorcio de lo que pasó. No era porque faltaba un papel, No era porque faltaba un papel. Y sé que hay alcaldes del Partido Socialista que apoyaron nuestra continuidad. Y aún así, me parece totalmente ilógico que no hubiera ese apoyo a Arteixo, porque ahora, fijaros el sistema de Nostián, cuanto menos toneladas traten, más van a subir el precio. Claro, cuando hablamos de empresas privadas, hay que decir, pero claro, no habría un interés o no habría una presunta acción premeditada para que nosotros no fuéramos, para que ellos con menos trabajo subieran el precio a todo el mundo. Es que hay que plantearse esa situación. Porque es ilógico, porque, claro, la diferencia que había de Aqualia con Albada, Aqualia propuso una subida unilateral del 30% del recibo de la basura, Aqualia. Bueno, el gerente de Albada al 100%, Yo creo que esto pasará en ese sentido aquí en Arteixo para los análisis de la historia cuando es un gerente que se negó a hablar con nosotros, que dijo que habláramos directamente con Coruña y nos pasa una oferta no del 30% de subida, sino del 100%, de 45 a 100 euros.
lo vuelvo a decir, sí que es un problema o sí que pues no es bueno para Arteixo no poder ir a Nostián, eso hay que reconocerlo. Pero por economía, por los recorridos, por las distancias. Pero bueno, en ese sentido no pudo al final poder resolverse. Sogama, pues Sogama es un convenio, cuando ustedes hablan del convenio, firmado por 295 concellos de Galicia. 295 concellos de todos los colores. Yo ahí, bueno. Claro, en Galicia, claro, en Galicia... Sí. Bueno. Mira, el sistema en Galicia existe Sogama y después está el Lousame con FCC, que te puede hablar perfectamente la alcaldesa de Lousame lo que le están haciendo FCC allí. Te puede hablar perfectamente del sistema de reciclaje que tiene ahí. Y luego está el sistema de Albado, el sistema de Nostián. Bueno, esto es gestión pública, gestión privada. Nosotros hablamos y apostamos en ese sentido por la gestión pública. ¿La planta de compostaje de Sogama? Bueno, pues sí, vamos a apostar por ella. Efectivamente, yo creo que tiene que ser importante que el contenedor de resto se pueda valorizar. Muy importante. Cuando hablamos de reciclaje, el resto yo creo que y está dimensionada seguramente para los concellos del entorno. Cuando nos dicen que la planificación, yo lo vuelvo a decir, hasta noviembre del 2017 el consorcio no nos dejó salir. Y las pasamos canutas, entre comillas, para poder salir, hasta noviembre del 2017. No, a ver, hasta el último día, hasta el último día y casi pidiendo por favor que nos dejaran marchar, cuando lo habíamos solicitado es a principios de año. Hombre, yo, como comprenderéis, y con requerimientos, y bueno, y con la, vamos a decir así, la propuesta de salida de Arteixo de que teníamos que pagar 3,5 millones, 3,5 millones. Hay que ver ahora cuándo va a venir la liquidación, que creemos, intuimos que de esos 3,5 millones que teníamos que pagar, ahora sale favorable. Hay que reconocer que sí que la salida del consorcio fue muy difícil. Sí que es que a mí me gustaría saber realmente qué pasó en esa reunión del lunes 29. Me gustaría saber, Hay muchas versiones, pero me gustaría saber por qué alguien se negó a que Arteixo pudiera seguir en Ostián. Eso es que se negó en contra también del propio servicio de ellos. Y seguramente con una intención, bueno, lo tendrán que responder ellos. Quizá, y yo acepto esa crítica de a lo mejor no haber sido capaz de que, por favor, y mira que lo pedí veces y veces en el consorcio, que mejoraran el servicio. Lo pedí, lo reiteré, siempre lo solicité. No podemos seguir así. Somos el concello en ese sentido. El concello que económicamente más aportaba y el concello que económicamente tenía el peor servicio. Claro, con una existencia de 8 millones de remanente. Claro, se le pedía, por favor, que limpiaran contenedores, que renovaran los contenedores. Es que tienen que perdonar, pero aspiramos a que no hubiera concellos de primera y concellos de segunda en el consorcio. Pero ustedes saben perfectamente, y no es seguramente nadie perteneciente a su grupo político, de que es eso. Había unos concellos que estaban perfectamente con un gran servicio y había otros 2 o 3 concellos que nos tenían pues, en un estado bastante lamentable. Bueno, pues yo aspiro a que no haya esas diferencias y que todos los concellos sean concellos de primera. Reciclar, que nos lo comentó en ese sentido Martín. Hombre,
el vidrio, lo puedo decir que estábamos en el porcentaje más bajo de reciclaje de todo el consorcio aquí, ¿eh? El porcentaje más bajo. Seguramente porque ni la ubicación de las isletas, ni la ubicación del sistema, ni el interés de ellos. Es el papel cartón. Claro, ellos tenían otro modelo. El modelo era un gran contenedor, acumular papel a papel allí y recogerlo cada 15 días. Tampoco creo que sea el mejor sistema para reciclar. Cada 15 días. Y vosotros sabéis perfectamente que muchas veces había que insistir, llamar para llevar el papel. Bueno, yo creo que ya... No. Vamos a proceder entonces a la... Está bien. Vamos entonces a proceder. Ya. ¿Eh? Sí. Sí. ¿Mm? Bueno. No. Vamos a proceder a la votación y es verdad que seguramente tendremos que ir reuniéndonos, sí, con cierta periodicidad entre gobierno y oposición para analizar un poco cómo va evolucionando el sistema, ¿no? No, el día a día, el día a día. Es que no es ahora, es el día a día, lo que va pasando día a día. Bueno, procedemos a la votación. ¿Votos a favor? 12. ¿En contra? 2. ¿Abstenciones? 6. Bueno, ahora vienen las mociones. Si me permitís hacer 5 minutos de receso, ¿me lo permitís? Vale.
Por favor, please. Continuamos. Yo creo que también, Mónica, Ayer llovió fuerte. Sí. Seguimos, continuamos el pleno. José María Sánchez Novo. Continuamos. El punto 9 es moción presentada polo Grupo Municipal Socialista relativa á instalación de puntos morados nos actos e eventos multitudinarios que se celebren en este municipio. fue dictaminada en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. 1. Que o Concello instale puntos morados en todos os actos e eventos multitudinarios que se celebren no municipio, procediendo a posterior avaliación do funcionamento dos mismos. 2. Que o Concello realice unha campaña de concienciación co apoio de cartéis informativos e difusión a través das redes sociais, entre outros, co objetivo de promover unhas festas igualitarias e libres de agresións machistas. 3. Que o dispositivo se poña en marcha en colaboración coas asociacións e colectivos feministas municipais e coordinado coas forzas de seguridade e protección civil. Bo día. Según datos do Ministerio do Interior, unha muller é violada en España cada 8 horas, o que significa que cada ano máis de 1000 mulleres son vítimas deste delito. Ademais, día tras día, somos coñecedores de desagradables noticias vinculadas á violencia machista, agresións verbais e físicas, intimidacións e situacións de acoso e abuso. Nos últimos anos, temos coñecido innumerables casos de agresións sexuais producidas durante a celebración de festas populares e eventos públicos. As aglomeracións de persoas, como ocorren nas festas populares, son momentos propicios para que teñan lugar este tipo de condutas. Está claro que ante esta situación todas as administracións públicas teñen o deber de reaccionar con todos os recursos que teñan ao seu alcance. En atención a isto, en determinados concellos do Estado, véñense xestionando uns espazos denominados puntos morados, sendo estes lugares habilitados na propia festa popular os que pode acudir a denunciar calquera tipo de conduta contra a integridade das mulleres. Os puntos morados serán un espazo onde estarán persoas voluntarias cunha formación específica coordinadas coas forzas de seguridade para informar, concienciar e acompañar a posibles vítimas en caso de sufrir unha agresión. Ademais, estes puntos deben servir de punto de sensibilización e información á cidadanía. Por todas estas razóns, facemos os acordos que leu xa a Secretaría Xeral. Aquí o que tratamos é ante un grave problema social que temos, como é os abusos contra a liberdade sexual das mulleres. Estamos a falar dun cambio de concepción. Até de agora todas as accións foron vinculadas ou encamiñadas hacia que a muller aprenda a defenderse ou a evitar unha situación de violencia contra a liberdade sexual. Sin embargo, é un problema que nos atañe todos. O problema non é só das mulleres, senón que é un problema de homes e mulleres, é un problema social.
Si ben é certo que quizás siga sendo necesario seguir con accións vencelladas á autodefensa da muller, tamén é ben certo que sobre todo que hai que empezar meter aí o punto primordial é na educación, sensibilización e aprender o que con isto que vou decir, non quero decir que todos os homens sean violadores, non se trata, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista do Partido Socialista, non se trata dunha loita de xéneros, sino que os homens aprendan que non se pode violar. Estamos nunha sociedade que temos moitas rémoras patriarcais aínda, estamos lo vendo de seguido en canto a declaracións públicas de xente con responsabilidades públicas, estamos lo vendo en moitas sentenzas, despois temos unha moción dos compañeiros do BNG sobre a sentenza da manada, que quizás marca un antes e un despois neste tema. Estamos lo vendo en moitas circunstancias, en moitas situacións cotidianas da vida, tanto das mulleres como dos homes. O machito ibérico segue estando moi presente, xa o dixen en máis ocasións con motivo de outro tipo de mocións ou de temas que se trouxeron este pleno, estamos nun claro retroceso na xente máis nova que se supón que ten máis información, máis sensibilización. Os programas educativos que houve, programas de sensibilización de corresponsabilidades familiares, de liberdade, tanto de homes como de mulleres, como de todo o colectivo LGTB. Pero, sin embargo, estamos vendo un aumento destes micro-macromachismos no que o abuso verbal hacia a muller, o acoso na fila do súper na caixa, no autobús, cando o autobús vai a tope, está moi presente. Os puntos morados non son tan só un punto onde poder denunciar unha agresión sexual, senón tamén un punto onde se realice unha campaña que ten que ser permanente no tempo, non se pode dedicar simplemente a estes actos lúdico-festivos no verán, onde temos a maior efervescencia, chegamos un poquinho cas datas en riba, pero é un punto de información que debe estar presente durante todo o ano, que se debe estender a toda a poboación, non só no circuito educativo escolar, na educación obligatoria e posobligatoria, sino tamén se debe estender a todo tipo de idades, tanto de homes como de mulleres, para facer unha concienciación e unha resolución entre todos desta grave lacra que, como decíamos no corpo da moción, cada 8 horas unha muller é violada en España. 1000 mulleres vítimas deste delito, máis todas aquelas que non denuncian porque aínda se considera que a violación dentro do matrimonio non é tal violación, senón que é un dereito conyugal o que fai uso algúns determinados homes, que afortunadamente cada día temos na nosa sociedade máis homes feministas, máis homes concienciados que a igualdade e que a liberdade sexual tanto de homes como de mulleres. Grazas. Moi brevemente dicir que esta moción é unha boa proposta e que entendemos que debe ser acollida polo grupo de goberno, como decía a compañera do Partido Socialista, de forma permanente e que de algún xeito se inste a colaborar a cidadanía en xeral, un pouco para fortalecer o que é esta proposta, esta campaña. Pensamos, e hai datos que así o confirman, que as violencias sexuais son unha das violencias máis invisibilizadas ao final, e que na maioría dos casos non se chegan a denunciar porque hai un certo entendemento, un certo sentimento de naturalidade de determinados xestos que ocurren, por exemplo, en momentos de festa, cando hai alcohol, cando hai drogas, e que pode, por estas situacións, tamén agravarse esas agresións. Nada máis, polo tanto, decir que, como non podía ser de outra maneira, imos a votar a favor desta moción que propoñen os compañeros do Grupo Socialista. Moitas grazas.
Grazas. Nós tamén votamos a favor na comisión informativa. A min simplemente me gustaría facer un par de apreciacións. Foi un tema que se falara, que ademais saquino eu, porque fora unha cuestión que faláramos no grupo municipal do BNG na xunta de portavoces que se celebrara uns días antes, cando, bueno, acabou e tal, estivemos comentando este tipo de propostas, non só vinculadas ao tema da información ou da sensibilización a respecto do tema das cuestións de asalto sexual, agresión sexual ou temas de acoso, sino tamén vinculado a un tema de sensibilización polas drogas vinculadas tamén, as drogas que se chaman vinculadas ao asalto sexual especificamente, e todo o que ten que ver co alcoholismo, non? Cos problemas importantes de alcoholismo entre a población adolescente, dos que xa hai datos. De feito, hai estudios da propia Universidade de Santiago, dun equipo de investigación da universidade que falan, bueno, de que cada vez a xente con máis nova se incorpora antes o alcohol, pero non se incorpora o alcohol bebendo única e exclusivamente unha copa, non? Ou por simplemente socializar, non? Sino con un consumo excesivo e que en moitos casos e unha porcentaxe moi alta pois acaban tendo graves problemas, graves consecuencias, e que isto en parte unha porcentaxe tamén está vinculada ao tema do acoso e do asalto sexual, non? Esta é unha cuestión que se está facendo, eu creo que en bastantes concellos, non? E no que tivo unha iniciativa aí pioneira precisamente o Concello de Pamplona, ese ano no que precisamente pasou todo o tema da manada, que logo se vai a debater, porque eles sabían, cando houve o cambio de goberno, sabían que tiñan un problema dese tipo e que non había nin información, nin campañas específicas de sensibilización a este respecto, non? Polo tanto, fixeron un traballo previo tamén de formación do seu propio persoal municipal, do que podría estar vinculado pois, a este departamento, e incluso coa propia Erchaina, non? Quero dicir que creo que é importante tamén, moitas veces, a parte da sensibilización que se poida facer nos sitios onde se reúne moita xente, pero que eso ten que ter, evidentemente, o traballo previo de outro tipo de campañas anuais, que algunhas se fan xa desde o propio Centro de Información á Muller, con traballo nos colexios, non? De a parte de vinculalas a esa cuestión, pois, evidentemente, facer ese traballo de visibilización onde hai grandes aglomeracións de xente ou onde participa moita xente, porque pois unha situación e unha parte bastante máis delicada, non? E neso, pois evidentemente xa hai traballadores e traballadoras que están moi especializadas en este campo, que moitas veces máis alá dun traballo voluntarioso, que tamén é importante, ten que ir acompañado o traballo de profesionais, porque eu creo que é importante tamén saber como transmitilo a hora de que non haxa, bueno, pois agresións de outro tipo, non? Insultos, vímolo outro día, non? Eu creo que para pasmo de todos na festa esta de Cambados, non? Que houve aí unha situación bastante complicada con unhas persoas que se dedicaban a informar e que un grupo de xente as increpou e as perseguiu e tal, non houve unha denuncia, non? Entón eu creo que efectivamente eso ten un traballo de información e de formación previo, de que todo o mundo que poida ou queira participar dos traballadores e das traballadoras municipales debe facelo tamén, e as persoas que evidentemente se queiran implicar e que xa están a veces no traballo do propio Centro de Información á Muller o poidan tamén facer, non? Falouse, como decía nesa reunión, destas cuestións así específicas, e de feito quedamos, se eu non lembro mal, porque a veces podo distorsionar a realidade tamén como a calquera, de que se ia mirar de cara a intentar implementar este tipo de accións e de ver como poder facelo, non? Entón, pois, estamos, vamos, completamente de acordo en que se faga, vaya. Grazas. Hola, bos días a todas e a todos. Bueno, eu unha vez non estive presente na comisión, pero unha vez que nos pusemos a ver a moción, me quedaron un pouco de lagunas de cara a este tema, non? E que me preocupan. É verdade que si estou de acordo, por suposto, en poñer en marcha
pois canto maior recursos e colaboración sexa posible pois para luchar e erradicar pois estas actitudes intolerables, pero o papel o soporta todo. Esta moción é moi xeral, en realidade falamos de que falamos de persoas voluntarias, é dicir que isto para poner en marcha hai que contar con persoas voluntarias, habería que ver que persoas voluntarias están dispostas a asumir este tipo de responsabilidade en que eventos, tamén falamos de todos os actos e eventos multitudinarios, en todos os actos e eventos, igual hai que definir pois a persoa que iniciou isto, pois que tipo de eventos, si todas as festas tradicionais, todas as festas populares, culturais, todos os concertos, está moi xenérico para logo leválo á práctica. Creo que aquí hai que facer un traballo máis específico pois para que realmente sexa efectivo e realmente dar unha resposta pois que sea realmente operativa e práctica, non? E logo di que o dispositivo se pone en marcha en colaboración coas asociacións e colectivos feministas municipais e coordinado coas forzas de seguridade. En este caso, que se pone en marcha con asociacións e colectivos feministas. Na actualidade non temos no municipio entidades registradas de asociacións e colectivos feministas. Desde aquí se pode invitar a que sí que se registren para facer este tipo de traballo, porque é a nosa labor, non? De alguna maneira fomentar este traballo, pero na actualidade non dispomos deste colectivo e desta asociación. E logo, por outra parte, que o que máis me preocupa, porque en realidade isto de os puntos de morados, quizáis é unha moda. Como dicía Silvia, pois se iniciou en Pamplona, xa tamén cos Sanfermíns e demais, porque realmente aí son cidades moito máis grandes, con un volumen moito maior, e onde tamén aí se cruza o que é o movimento tanto de alcohol como de drogas. Estamos a falar tamén de outro tipo de problemática que pode incidir moito neste tipo de situacións. Entón, me preocupa esta iniciativa en canto a non desvirtuala, non? Porque, ao final, eu entendo que a maioría de hoxe en día, todos os concellos e todos os cores políticos, pois estamos moi preocupados por isto e estamos tendo o foco neste tema, non? En Arteixo, concretamente, temos o Centro de Información á Muller que quero poñer de relevancia, que ven sendo un punto morado, e máis, moito máis interdisciplinar, que temos un equipo de traballo que pode informar de maneira moito máis profesional e que temos durante todo o día, é dicir, mañán e tarde, están en atención, temos os teléfonos e logo temos os corpos de seguridade do Estado que estamos totalmente coordinados. Hai un protocolo de actuación con todos os asentes municipais, xa se saca a Policía Local, xa se saca a Garda Civil, o Centro de Información á Muller, os centros escolares, os centros educativos, o Centro de Saúde, que nos reunimos, que a Policía, que a Garda Civil nos reunimos cada semana, cada 15 días, cada mes, o que sexa necesario para articular este tipo de prevencións. Como xa sabedes, tamén estamos cas campañas de sensibilización nos coles, xa para xóvenes, para nenos e demais. Por lo tanto, considero necesario recordar toda esta labor que se está a facer, porque o punto morado non é algo novo, é algo que se está, non quere dicir o vamos a votar a favor, porque non quita que todas as iniciativas que se tomen a maiores se teñan en conta. Pero tamén dicir que o papel aquí queda moi ben, é a demagoxia e que é algo, pero en realidade é algo que se está a traballar no día a día e que hai que ter máis claro que tipo de eventos, que voluntariados, que entidades sociais, é algo que queda pois un pouco de maneira moi xenérica. Gracias. Sí, tomo a palabra porque acerto o que di Silvia, hai que falar evidentemente tamén delo, na que a moción veu despois porque é unha moción xenérica que está presentando o Grupo Socialista no resto dos puntos de Galicia, nos cuales, pequenos ou grandes, se está tomando decisións nese ámbito. Recordaba Silvia o tema de Cambados ou a Illa da Arousa, outros moitos lugares onde os gobernos socialistas están levando a cabo medidas deste tipo. E, por lo tanto, é certo o que dice Silvia, que iso se podía complementar, ainda que é algo diferente co que falábamos aquel día, que é co tema da concienciación en moitos casos polo abuso das drogas e do alcohol nas festas, o cual debería tamén sensibilizarnos e facer campañas tamén para previr e informar a xente xove de que todo non é juerga e exceso, sino que tamén existen problemas derivados a veces do exceso neste tipo. Por lo tanto,
Eu creo que unha cousa non está reñida ca outra, pero tamén é certo que, aínda que se faga un traballo desde os centros de información á muller, un traballo que é extraordinario e que non vamos a discutir nós, e sin tampouco entrar en cuestións como é as ocupacións que teñen os corpos e forzos de seguridade do Estado, que evidentemente isto non se vai a solucionar con puntos morados única exclusivamente, sino que ten que haber outro tipo de medidas dende outros ámbitos para loitar cunha lacra social como é o tema do respeto ás mulleres e da formación da xente xove con respecto pois a sacar ese patriarcado que dá a sensación de que a moitos lles parece que as mulleres son propiedades dos hombres e que, polo tanto, unha muller non pode sair como queira da casa vestida, que non poda levar a súa vida sexual por onde lle dá a gana e que simplemente porque faga a vida que lle dé a gana de facer, pois teñen dereito pois a poder pois esclavizala ou tomar uso do seu corpo. Por lo tanto, eu creo que unha cousa non ten que ver con outra. Eu, de verdad, Inés, falar de demagoxia cando o que estamos intentando poñer encima da mesa é algunha medida máis para evitar, por exemplo, o que decía outro día unha chica nas redes, que cando volvía aquí na festa de Arteixo, que cando volvía da casa, pois un rapazo a perseguía, bueno, iba a unha certa distancia e cando se deu conta tiña os órganos genitais ao aire, pois eu creo que non é demagoxia, nin é unha cuestión tal, todo casa, todo se pode levar a cabo. Creo que non levar a cabo algo máis e non implicarse algo máis cando está sucedendo o que está sucedendo e simplemente tachar de demagogia, pois eu creo que é ter o punto de vista moi corto. E, polo tanto, eu creo que esta cuestión que, por exemplo, en sitios como Cambados, cando se puxo, eu falei con Fátima deste tema, cando se puxo en funcionamento, que fixeron unha previa formación daquelas rapazas que quixeron formarse en asesoramento a todos aqueles que quixeran acudir ao punto morado precisamente para que logo pois puderan participar. Eu creo que unha das cuestións que hai encima da mesa dentro do punto de vista da xestión municipal é incentivar que o que non haxa pode existir. E, polo tanto, estou seguro de que en Arteixo, porque me consta, hai moitísimas mulleres implicadas na loita contra a igualdade, a favor da igualdade e contra os continuos casos que estamos a vivir pois dende fai moito tempo e, polo tanto, eu creo que o Concello e o Goberno Municipal é o que ten que promocionar esas cuestións. Eu creo que poñer en evidencia que non hai asociacións feministas igual tamén induce a pensar que igual non estamos facendo o correcto en canto á promoción do asociacionismo e a loita precisamente contra este tipo de cuestións. Por lo tanto, eu creo que consiste en poñer en funcionamento, ver cales son os mecanismos, aí estamos dispostos a colaborar, e formar dentro do CIN e dentro da asesoría xurídica e todo este tipo de cuestións a que haxa mulleres e que puderan colaborar nesta instalación de puntos morados, que sería moi interesante porque é algo máis para poder pois informar e ter algún punto pois no que as persoas implicadas poidan pois acudir no caso dunha posible agresión ou este tipo de cuestións. Eu creo que volvo a repetir, o puxemos encima da mesa, eu creo que é algo interesante, que se pode levar a cabo, que exixe traballo, que exixe implicación por parte da administración local, que exixe indagar cales son as mulleres que queren colaborar. Estou seguro de que se o Concello pon en funcionamento este tipo de cuestións, estou seguro de que vai haber mulleres que queiran participar e colaborar na instalación destes puntos morados que poden servir para algo máis do que xa hai encima da mesa, que evidentemente todos coñecemos e que espero que funcione cada vez mellor, nada máis. Sí, ben, nada, repetir, Martín, que... perdón. Non, nada. Mira, era só un par de cuestións. Vamos a ver, eu non creo que sexan... A ver, non creo que para nada definiría a moción como demagoxe. Efectivamente, seguramente collemos a moción e os compañeros do PSOE tamén, e seguramente unha vez que te poñas a traballar con elas e que finalmente se decide, todos lle faríamos moitísimas matizacións a como facelo, porque tamén todos somos conscientes. Eu non...
traballo habitualmente con temas destos, pero non sei se me vería capacitada para poñerme de repente nun punto informativo sen unha formación previa de facelo, non? Ou de como tratar determinados temas, porque é certo que é un tema que está no debate e que é sensible e que tamén é certo, bueno, pois que hai que saber como ponderalo, non? E que tipo de información dar? Eu vexo máis como unha cuestión, efectivamente, aparte de outros traballos que xa se veñen facendo por as diferentes administracións e incluso por moitos colectivos, que eu creo que aí son pioneiros e punteiros, non? E creo que, ademais, o que aconteceu en moitos concellos foi precisamente porque había un movimento feminista moi potente, anterior, con moitísima historia e que souberon encabezar todo iso, non? E, polo tanto, hoxe en día estamos falando desto. Cando hai 2 anos, prácticamente non se falaba. Quero dicir que esa xa é un valor engadido de saber que está aí o tema e que temos que abordalo, non? É dicir, porque non existían ferramentas ou existía un medo atroz, non? A falar deses temas. Eu, por poñer un exemplo, lembrome cando era pequena que me pasma, claro, tiña un medo atroz porque vía continuamente na televisión os casos terroríficos de violacións que había e a impunidade que había con eso e os comentarios que se facían a respecto deso. Hoxe moita xente esas cousas xa non nas valora así, afortunadamente, non? Quero dicir que se foron dando pasos, que hai moitos máis pasos que dar, lóxicamente, pero que temos que tratalos evidentemente con formación. E logo, que non haxa colectivos que traballen eso non quere dicir que a xente individualmente non o vai a facer ou non vai a participar ou non se promocione algo e que aparezcan, que aparezan. De feito, eu creo que todos temos na retina as chamadas que se fan cando hai algún caso de violencia de xénero, por exemplo, bueno, eso xa está como máis estipulado e tal, pero cando foi a manifestación do 8 de marzo, moitísima, eu creo que a inmensa maioría, bueno, unha imensísima maioría, porque eu fun a Mani, da xente que participou ali, que era xente moi nova, non está en ningún movimento asociativo, pero sí que están concienciados co tema e sí que requiren que haxa ese tipo de iniciativas. Por lo tanto, eu creo que hai que aproveitar tamén esa sensación de que hai interés en querer saber, non? É certo que o CIN está aí, pero non se trata só de que haxa un CIN onde te poidan atender, a xente ten que ter acceso aos recursos que ten, pero sobre todo que moita xente non entende que a veces cousas que lle pasan son casos de acoso. Non nos identifica a xente nin que o sufre, nin que nos ve. E pensa que iso é normal. Entón, creo que o feito do concepto de explicar as cousas que poden ser, eu creo que iso é realmente importante, a chegar a xente e decirlle a cara, mira, podeche pasar isto. Quero dicir que iso é moi importante. Por lo tanto, eu creo que é un punto de partida importante para que falemos disto, que xa veremos en onde se teñen que poñer en marcha. Pero eu aseguro-vos que se se pon en marcha en algo en concreto, en 2 ou 3 cousas en concreto, digo que é un exemplo perfecto para que iso se espalle e posiblemente a outro sitio xa non haxa que levar o punto porque a xente estará concienciada e falará. E terá como referencia iso. Por lo tanto, eu creo que iso que temos que facer, non? Poñer en marcha as cousas do mellor xeito posible, falemos, miremos como facemos, onde o facemos, con que metodoloxía o podemos facer, porque hai exemplos, quero dicir que podría vir calquera seguramente a darnos unha explicación super profesional e incluso de xente voluntaria que está participando do que como fixeron e como iniciaron. Quero dicir que eu creo que sería escoitar e ver, non? E poñelo en práctica. Grazas. Ben, nada, repito que, como iniciaba, que estamos de acordo con esta moción, eu creo que compartida por todos, simplemente que ponía encima da mesa, unha vez vista a moción, pois co que nos encontramos, non? Para nada nos dá medo poñelo en marcha, porque é o noso día a día, e de fomentar o asociacionismo a traballar cas persoas, pero según ben redactada, pois sí me gusta analizala en detalle, creo que así o merece. Falamos de persoas voluntarias, logo xa poñemos que o Concello instale os puntos, entonces quedan cousiñas que logo podemos ir falando pouco a pouco, pero estamos de acordo totalmente ca iniciativa e de feito xa de cara a outubro que temos aí a feira histórica xa tiñamos, o sea, xa temos planificado poñer ese punto morado na feira histórica porque realmente hai un volumen importante de xente e incluso foi comentado, xa o adianto aquí, estábamos a traballar niso co Centro Comercial Aberto, que eles vamos a poñelo en coordinación con eles este punto, antes de haber recibido a moción. Entón, nada, deixar claro que se traballa nesta liña, pero tamén poñer en valor o traballo que levamos facendo durante todos estes anos. Gracias.
Vale, vamos a votar a favor, la moción se va a aprobar. Pedimos un poquito de margen, seguramente el primer evento sobre este punto va a ser la feria histórica y bueno, pues ahora quedan creo que son dos actividades más, dos fiestas en Arteixo. Para el año que viene pues ya intentaremos implementar este punto. Procedemos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor? Unanimidad. El punto número 10 es moción presentada polo Grupo Municipal de BNG de Arteixo para declarar personas non gratas aos componentes da manada. Fue dictaminada en la comisión informativa correspondiente al día 6 y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, a declaración de personas non gratas a José Ángel Prenda Martínez, Alfonso Jesús Cabezuelo Entrena, Jesús Escudero Domínguez, Ángel Boza Florido, Antonio Manuel Guerrero Escudero. 2. Dar traslado deste acordo plenario a representación legal dos 5 condenados a 9 años de prisión por agresión sexual xulgada na Audiencia Provincial de Iruña. E, por último, dar traslado deste acordo plenario a representación legal da vítima para que sexa coñecedora do apoio real que ten. Ben, bo día a todos e a todas. Como xa a señora secretaria pois leu os acordos, paso a ler a exposición de motivos. O venres 21 de xuño, a Audiencia Provincial de Iruña acordou por en liberdade aos 5 agresores, violadores, autodenominados a manada, condenados por ter sometido a unha moza de 18 anos a reiterados actos sexuais por parte de todos eles en contra da súa vontade facendo uso da súa condición de superioridade numérica, física, de idade durante os Sanfermíns de 2016. Estes feitos foron cualificados xurídicamente como abusos sexuais por parte do mentado tribunal que lle levou a condenar a 9 anos de prisión aos acusados, que ven de completarse coa decisión de non prorrogarlles a prisión preventiva ante a gravidade do sucedido, polo que dende o venres 22 de xuño están na rúa. O tribunal emprega argumentacións difíciles de entender por parte da sociedade en xeral, como se ten demostrado na rúa e polo movemento feminista en concreto. É coñecido e notorio que a manada non ten amosado o máis mínimo arrepentimento pola súa aborrecida pero habitual práctica. De feito, os 5 teñen defendido públicamente o seu desprezo pola víctima e sitúan o acontecido nun plano de normalización, elevando o sucedido ao consentimento a pesar de que ninguén o entende. E como reacciona o tribunal? Acordando que aos agresores deben manterse a 500 km de distancia da vítima. En definitiva, coa súa decisión, os magistrados confinan a moza nunha suposta furna de cristal e permite a libre deambulación dos condenados por todas partes do territorio que consideren. Nesta situación, cabería preguntarse, pois, logo, quen é o condenado, a vítima ou os agresores. Non está de máis lembrar que as corporacións municipais son a expresión do mandato cidadá e a marxe quedaríamos da sociedade se non recollemos o clamor da rúa. O pensar e sentir de miles de mulleres e homes ante a injustiza, a resolución e a esta situación tan grave, que vai contra da liberdade de máis do 50% da poboación deste Estado, as mulleres. Non só apoiamos todas as movilizacións convocadas, rubricamos todos os manifestos e colaboramos en todas as accións de rexeitamento que se teñen ou se vayan a organizar, canalizando a través dos instrumentos democráticos ese clamor cidadá. Chegou o momento de dar un paso máis e que sexan as corporacións locais as que, de motu propio, poñan o seu grande área na denuncia desta injusticia social e sumarse por iniciativa propia ao berro cidadá polo caso da manada. É o momento de declarar persoas non gratas nos nosos concellos a José Ángel Prenda Martínez, Alfonso Jesús Cabezuelo Entrena, Jesús Escudero Domínguez, Ángel Boza Florido e Antonio Manuel Guerrero Escudero, para deixar claro o rexeitamento aos agresores en todo o país, porque a sociedade entende que se foi un feito moi grave. É necesario e urxente o entendemento da xusticia e a sociedade en temas tan sensíveis, e como este feito trasladamos a solidaridade e arroupo á víctima,
para que non se sinta nin culpável, nin sinalada, nin condeada. As agresións sexuais son a arma máis empregada para librar esta guerra contra as mulleres que, non era sen tempo, xa se vai facendo máis visível e, por fin, deixou de ocupar espazos de recheo para situarse nos titulares de apertura dos medios de comunicación. A loita feminista das últimas décadas foi vital para iso. O caso da manada é o cumio do iceberg e debemos aproveitalo para visibilizar os centos de casos anónimos que suceden ao noso redor, con moita máis frecuencia da que nós pensamos, e por parte de homes que non están enfermos. Que saiban todas as vítimas anónimas que estamos con elas e que non nos doen menos, e que todos e todas entendamos que o silencio nos condena. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal os acordos que antes leo a señora secretaria. Eu creo que esta exposición de motivos queda palpable e é máis que suficiente. Todos sabemos, porque socialmente se viviu en os medios de comunicación, como foi o caso, e como dixo Susana antes, isto vai a marcar un antes e un despois para o futuro. Nada máis. Ben, decir que estamos totalmente de acordo dende o principio hasta o fin do texto desta moción que presentan os compañeros do BNG. Entendemos que é necesario ofrecer á nosa sociedade a resposta que non deu a xusticia, neste caso o sistema judicial, e a verdade é que é un tema importante para que todas e todos adoptemos un papel activo, e creo que si esta moción se aproba por unanimidade estaremos dándolle un carácter moi educativo para expresar de forma contundente que as nosas institucións públicas están en contra deste tipo de actitudes totalmente e realmente brutais e que os representantes públicos temos que manifestar claramente o noso rexeite a todo tipo de violencia machista e o que é a xustiza patriarcal, e que aínda quedan restos. Polo tanto, algún aínda pode pensar que isto é algo simplemente simbólico e creo que temos a obriga de transmitirlle aos nosos veciños que estamos do lado da liberdade das mulleres e que, dende logo, se queremos, podemos poñer as ferramentas necesarias para intentar mudar este tipo de cuestións que aínda en pleno século XXI perviven. Polo tanto, decir que, como dicía ao principio, estando de acordo co texto da moción, o noso voto vai a ser favorable. Gracias. Sí, como dixen antes, esta é unha moción moi relacionada ca moción que traíamos nós. Falamos basicamente do mismo e seguramente que, por desgracia, teremos que traer máis mocións calquera dos grupos relacionados con este tema. Como dixen antes, isto é un punto e aparte. Estábame acordando, se non recordo mal o nome, era o caso de Ana Orantes, que foi un antes e un despois, un revulsivo social, que esa muller fora asesinada, queimada viva polo seu marido, ou exmarido, non recordo exactamente, e a partir do caso de Ana Orantes cambiaron moitas cousas en España, ou empezaron a cambiar un pouco. O movimento demóstrase camiñando, e as pequenas cousas, o primeiro paso, quizás é o máis pequeno e quizás tamén é o máis difícil, pero é necesario dar ese primeiro paso para poñer en conciencia e para intentar cambiar as cousas. Obviamente, se a sociedade rechaza este comportamento desta manada de violadores, porque así os podo calificar, xa están condenados como violadores, os concellos, que somos a administración máis próxima á cidadanía, que se supón que temos que velar polo benestar da cidadanía, tanto de homes como de mulleres, se consideramos que son persoas non gratas, estamos dando un exemplo moi claro. Non é só predicar, sino tamén dar trigo. Este é un paso máis para evitar que nos sentamos acosadas, que nos sintamos indefensas, con medo pola vida. Esta sentenza é un grave ataque contra a liberdade sexual de todas as mulleres e un grave retroceso nos dereitos das mulleres.
Eu que me gusta salir, traballo en horarios intempestivos ás veces, que a veces acabas as reunións de partido moi tarde, non necesito que nadie me veña a tutelar e que me veña a acompañar ao meu coche porque te poda ter medo. Quero ser libre de andar a hora que me pete, sin medo, polas rúas. E o mismo quero para todas as mulleres que me precederon, que as nais, abuelas, etcétera, etcétera, e todas as que me veñen detrás. Quero que toda a xente, homes e mulleres, podamos andar tranquilamente pola rúa, a hora que sea, polo motivo que sea, porque a que ven ás 4 da mañán, e o que ven ás 4 da mañán moitas veces non ven de estar de juerga, sino que ven de traballar. Estamos tan expostos cando vimos de traballar como vimos de juerga. Que pasa? Como vimos de andar de solda por aí adiante, parece que é máis cuestionable por que andábamos por aí, é máis explicable porque nos atacan. Neste tipo de sentencias, todo o que se moviu mediáticamente ao redor deste caso, o único que fixo foi violar e violar e violar a vítima. Temos que acabar con este tipo de situacións, non temos que ser heroínas e ir cunha armadura e ser Rambo para poder defendernos, que un suizo ou unha suiza che pregunten se te defendiches realmente ben ou se non te defendiches. Todo isto, as dúas mocións están moi relacionadas e todo isto cambia con legislación, pero ademais con concienciación e con sensibilización de todo o mundo. Alégrome que se declaren personas non gratas neste Concello en todos os demais de España a estas persoas. Gracias. Procedemos entón á votación. Votos a favor? O punto número 11 é moción institucional sobre o establecemento dun convenio de irmanamento entre unha daira do Sáhara Occidental e do Concello de Arteixo. Foi dictaminado na mesma comisión informativa e corresponden al Pleno. Iniciar os trámites para que Arteixo proceda a irmandarse cunha daira da República Saharaui e colaborar para respaldar as iniciativas tendentes a unha solución xusta, pacífica e duradeira do conflito con Marrocos, declarando a nosa firme decisión de manter vínculos de amizade e solidariedade para avanzar no camiño da paz, a liberdade e o progreso, colaborando e cooperando no desenrolo das relacións sociais, culturais, económicas, deportivas e turísticas entre ambos municipios. E, por último, enviar esta proposta ao Ministerio de Cooperación da RAS para a súa consideración. Simplemente transmitir que onte falei co delegado do goberno saharaui aquí en Galicia e transmitirlle a todos os grupos desta corporación e a todos os cidadáns, porque evidentemente ao final todos os cidadáns están implicados por vía da administración, agradecerlles o compromiso, o traballo solidario por un pobo que ten moitos problemas, que vive evidentemente nunha situación de campo de refugiados e todo o que significa. E, polo tanto, agradecer incidir na colaboración precisamente para conseguir algo bo para o futuro do pobo saharaui e, sobre todo, para que resistan ante unha situación moi dificultosa como pode ser o proxecto que está en inicio, que é o tema dunha axuda de cara a facer frente á alerta humanitaria que agora mesmo dita pola propia Luna Roja Saharaui con relación ao tema da emerxencia alimenticia. Por tanto, mandar esa mensaxe de agradecemento e nada máis. Yo quiero hacer una puntualización. Bueno, también agradecerle a Martín que nos haya enviado toda la información del proyecto y demás, y viéndola, en el punto se hace referencia que o Concello, lo voy a leer textualmente, en el que dice que o Concello de Arteixo carece ata o momento de implicación en materia de cooperación internacional e desenrolo. Aquí sí quería mencionar que realmente nosotros, Arteixo, é un concello que forma parte como socio fundador
do Fondo Galego de Cooperación. É dicir, o Concello de Arteixo anualmente ten unha cuota para poder colaborar con este tipo de proxectos de cooperación. De feito, somos 91 concellos e 3 diputacións, a Coruña, Lugo e Pontevedra, as que formamos parte de isto, non? Entón, xa colaboramos, de feito, na memoria do Fondo Galego no ano 2017, que fan referencia, que tamén vos invito a que botedes unha olleada, pois, que reflicte que nos 20 anos de existencia prestou apoio económico a 150 proxectos en preto de 30 países, aínda que desde o comenzo concentrouse a intervención en Cabo Verde, Nicaragua, Cuba e Perú, hoxe en día Mozambique aglutina os esforzos de proxectos directos. O que di é que no 2017 o que fixemos foi unha axuda de emerxencia con axudas a campamentos de refugiados saharauis para a provisión de alimentos para a poboación refugiada e que foi xestionada a través da Media Lúa Vermella Saharaui, que se donaron 6.000 euros, non? E tamén refugiadas en Europa, a tabaga do frío do siberiano que afectou o continente, que aí se deron 10.000 euros. Entón, tamén quería poñer en coñecemento que sí, que se está a colaborar, non é que se algo novo, e que está moi ben facer a maiores esta colaboración, porque entendemos que son cantidades moi simbólicas para a necesidade que existe nestes poboados. Pero tamén si me gustaría, unha vez coñecido o proxecto, que é un proxecto máis ben de supervivencia, de alimentación, que igual hai que traballar un pouco máis, facer un esforzo moito maior e ter proxectos máis de cara ao futuro, non só de alimentación e supervivencia, sino realmente que vayamos mellorando esos poboados, senón ao final contribuímos na medida de supervivencia, pero non vai máis aló. Nada máis, moitas grazas. Ben, Inés, non escoitaches ou atrás non te enteraches ou non quixetes enterarte. Precisamente o que tiña en proxecto o Concello de Arteixo falado co seu alcalde no día que se tomou a decisión e houve esa capacidade de escoitar, de chegar a un bo acordo e de implicarse neste tema, e precisamente porque existía un proxecto que era diferente, era un proxecto da construción dun dispensario médico nunha zona de paso de nómadas nos cuales non teñen ni sequera un sitio onde podan atender unha picadura dunha víbora ou unha muller embarazada ou outro tipo de cuestións, xa non teñen absolutamente nada de nada. E o primeiro proxecto que estaba encima da mesa era precisamente, de feito espero que no futuro se actúe nesa línea, era a axudarlles a construción deste dispensario médico nesa zona, que precisamente é a zona que eles mesmos nos envían, por parte do seu goberno, nos envían onde hermanarnos, non? Arteixo, se seguimos o trámite, vai hermanarse cunha daira pertencente ao que chaman eles o territorio liberado. Ante esa situación, cando xa estaba a cousa avanzada, non estou descubrindo nada novo, nin creo que debía ser cousa de debate aquí, pero chega a alerta de emerxencia por parte do tema alimenticio e se fala, precisamente, falo con Carlos, a necesidade de, por vía ademais de solicitude do propio goberno saharaui, de se podemos mudar esta inversión e facela directamente en axuda alimenticia, porque están nun momento de situación límite, cunha temperatura moi elevada e cunha situación límite en canto a alimentación. A axuda de Arteixo, neste caso, serviría para dar stocks alimenticios a 125.000 persoas, 273.000 persoas que viven no territorio chamado os campos de refugiados, non? E, polo tanto, eu creo que é certo que é moi importante intentar entrar a non, como se dice, non dar de comer, sino enseñar a facer de comer, pero estamos falando de que o primeiro é sobrevivir, e, polo tanto, eles son os que nos lanzaron esta alerta, e, polo tanto, se nos podíamos implicar ahora directamente nesta cuestión, a cual, evidentemente, o alcalde dixo que estaba completamente de acordo, e, polo tanto, non é unha cuestión de que non exista planificación nese sentido, que, por certo, a planificación, evidentemente, terá que vir coordinada polo goberno, porque é quen pode que no futuro, evidentemente, o resto traballaremos, pero logo tampouco hai que deixar de entender o que é un campo de refugiados. Un campo de refugiados non é un territorio propio
dos saharauis. Os saharauis están instalados nunha zona de Arxelia, na cual pois, o goberno arxelino lles deixa sobrevivir ali. E, polo tanto, hai que analizar tamén as cuestións que implican e que eles mesmos pois, nos poñen en evidencia. Non é difícil planificar o teu futuro, nin facer infraestructura de futuro nun territorio que queres abandonar porque eles non queren estar ali, eles están ali porque non lles deixan vivir no seu territorio. Por lo tanto, hai que ver moi ben cales son os proxectos que se poden facer, de feito, se poden facer moitas cuestións, pero tamén é certo que eles non queren facer grandes infraestructuras de futuro porque non queren vivir ali. Por lo tanto, estamos falando máis que nada de axuda humanitaria directa hacia unha población que está en territorio que non é seu, que está en unha situación de temporal e, por lo tanto, que necesitan é sobrevivir e sobreviven gracias á cooperación internacional, como ti ben decías, do Fondo Galego de Cooperación e de outros tipos de entidades, administracións e, por suposto, a ONU, que é a que fai o maior implicación neste territorio. Por tanto, eu creo que é moi importante colaborar, é moi importante fiscalizar como se vai a invertir os cartos, pero é moi importante que eles mesmos tamén nos indiquen cales son as súas necesidades básicas, que, vou repetir, sobre todo nun campo de refugiados, teñen moito que ver ca auga, ca comida, ca sanidade, ca educación, con unha calidade de vida digna para unha poboación que está nunha situación lamentable. Nada máis. Entonces, pasamos al punto 12, asuntos de urgencia. Entiendo unanimidad, ¿no? Sí, fue institucional. Y la parte B, parte de control, dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía e Presidencia das Xuntas do Goberno Local. De los decretos de la alcaldía se le da cuenta del 1701 al 2102 y de las juntas de gobierno no hay ninguna para darles cuenta. Y pasamos entonces a ruegos y preguntas. Sí, eu teño 3 preguntas. Vamos a pasar a lelas. Na Xunta de Portavoces do mes de xullo, como portavoz do BNG, preguntouse cal era o dispositivo de seguridade de emerxencias que había preparado para as festas de Arteixo. E tamén se mencionou que se tivese en conta a posibilidade de facer algunha campaña informativa de sensibilización tanto sobre temas de acoso e abusos sexuais e tamén a respecto do consumo de alcohol e diversas sustancias. Os datos sobre estes temas que plantexamos eran moi preocupantes e, polo tanto, compre que as administracións fagan de xeito coordinado un traballo importante de sensibilización e concienciación. Sabemos que as festas de Arteixo non escapan a todo isto na liña do que acontece en lugares como cando se xuntan miles de persoas. E somos tamén coñecedoras de que foron varias as intervencións que se tiveron que facer, mais descoñecemos os datos concretos e se xa se comentaron na Xunta de Seguridade Local da que non formamos parte. Por tanto, a pregunta é, cantas intervencións se fixeron por parte das forzas de seguridade dos servizos de emerxencia e cales foron os motivos principais? Outra pregunta, con data de 19 de xullo de 2017, publicouse na páxina da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, Área de Medio Ambiente e Sostenibilidade, o anuncio polo que se sometía a trámite da participación pública o estudo de impacto ambiental simplificado 2017/0050, tramitado baixo o título de Planta de Almacenamento e Valorización de Residuos non perigosos industriais e urbanos no lugar da Teixoeira, Santa Icía Arteixo. A obxeto de que as administracións públicas afectadas ou o público interesado e o público en xeral poideran formular no prazo de 30 días as observacións e suxestións de carácter ambiental que estimen oportunas. O prazo para a presentación das alegacións remata este 17 de agosto e descoñecemos se o Concello presentou ou plantexou algunha alegación rexeitando este proxecto. E as preguntas neste caso son: presentáronse as alegacións por parte do Concello de Arteixo? Pensan que é o sitio axeitado para unha planta deste tipo? E por último, hai xa meses comentamos nesta sesión plenaria a situación da antiga sala de festas que hai no centro de Arteixo. A día de hoxe, e tendo en conta a situación en que se atopa de deterioro, preguntamos, hai algún plan de recuperación ou de derrubo desa edificación ou algunha outra actuación prevista? Nada máis.
simplemente tal. Fixemos un par de robos, un par de solicitudes que hai que xa comentei onte co Concello de Obras. Unha é a instalación dun punto de luz no lavadeiro da Cachada que teñen problemas ahora mesmo de iluminación a certas horas nese lugar deste núcleo do noso Concello. Logo tamén fixemos un rogo que creo que é importante atender con celeridade, que é unha situación que se está a vivir nunha zona dunha parroquia do noso Concello, no barrio do Montacibeiro en Armentón, pegado xa e limitando case con Larín, que resulta que fai unhas datas apareceu os pozos que ali utilizaban, ali non teñen nin saneamento nin traída, apareceron os pozos contaminados. Parece ser que foron incluso analizar a varios sitios e dá que non é auga ahora mismo válida para consumo humano, incluso pode ser hasta preocupante para o uso de lavado de verduras, para lavado de louza, incluso lavado persoal. Por lo tanto, a xente ali está preocupada. Como temos vamos pactado durante todos estes 7 anos a inversións en canto a materia de traída e saneamento, o que lle pedíamos, que onte xa falei, como digo, co Concello de Obras, era que se fixese un esforzo para ter celeridade na instalación neste barrio da traída e do saneamento para que poidan esta xente non estar na situación actual, que é unha situación ahora mesmo evidentemente crítica, no sentido de que non saben nin en que poden nin que deben usar auga e supoño que veo derivado, imagino que por a cantidad de auga que no inverno, que debo romper algunha veta ou hai alguén que teña algún tipo de auga fecal que filtra e hai varias vivendas, ali un número determinado de tal, máis que nada, aparte desto, tamén vamos pechando ese espacio que decíamos de ir levando a traída e o saneamento a todos os barrios do noso Concello, nada máis. Buenos días. Perdón. Buenos días. Contestando a las preguntas de Surso, mira, en primer lugar te diré que a la Junta Local de Seguridad no podéis estar, porque no puede estar nadie, solo van la policía, jefe de la policía, las autoridades, su delegado del gobierno, jefe de la Guardia Civil, jefe de la Policía Nacional, de la Xunta de Galicia, que la preside el subdelegado y el alcalde. O sea que solo puede ir el concejal de seguridad, jefe de policía, respecto al Ayuntamiento de Arteixo. Eso en cuanto a la Junta Local de Seguridad, por eso no estáis. En cuanto a las preguntas que me haces con respecto a lo de las verbenas y todo eso, yo te puedo comentar, mira, en primer lugar, te voy a decir que nos ha felicitado el coronel de la Guardia Civil porque somos el ayuntamiento que mejor organizamos las fiestas en el tema de seguridad. Es más, hablan con otros ayuntamientos como puede ser Colleredo, como puede ser Cambre, y les están poniendo como ejemplo la forma de organizar las fiestas en el Ayuntamiento de Arteixo, cosa que nos congratula. Entonces yo te puedo decir también que tú estás comentando que has oído o que te han comentado de varias incidencias, cuando nosotros solo tuvimos incidencias, y para eso 2, el día del Combo Dominicano. Una, de un chico que por el alcohol se tiró al río de cabeza, una vez pasado el puente yendo hacia la verbena y no necesitó ni asistencia médica ni nada, o sea, no la quiso. Y un coma etílico de una chica, que fue la que se evacuó. Fue lo único que hubo, así de consideración, durante todos los días de la fiesta. Es más, hemos hecho el día del Combo Dominicano, bueno, los 3 días grandes hemos hecho controles de drogas y de alcoholemia y solo se han denunciado 3 positivos, cosa que también nos alegra, que eso es señal de que por la circulación también va bien. Y se han hecho 5 denuncias por control de horario, puesto que no hemos ampliado el horario a nadie y entonces se ha respetado el horario de las 3:30 de la madrugada, porque así se respetaba tanto al ciudadano que quería descansar como al que quería hacerse la fiesta. Después, no hemos tenido ningún detenido. Se han hecho refuerzos, como bien lo sabéis los que habéis estado por la fiesta, se ha reforzado, han estado cada noche 10 policías locales y ha estado la Guardia Civil reforzada, incluso han venido los de primer asalto, como digo yo, para que lo entendamos de cualquier manera. Quiero decir que han colaborado perfectamente la Guardia Civil y la Policía Local de Arteixo en todo este evento. Se ha hecho un plan de seguridad incluso exhaustivo para la tirada de fuegos. Quiero decirte con esto que ha sido
bajo nuestro punto de vista en plan de seguridad, que ha sido unas fiestas prácticamente perfectas. Y yo con esto, pues sí, aprovecho la ocasión de este pleno para agradecerle tanto a la Policía Local como a la Protección Civil, como a la Guardia Civil y a todos la actitud que han tenido durante todas estas fiestas. Es más, como bien sabes, hemos cerrado el recinto para que no hubiera alcohol dentro de lo determinado y hemos contratado incluso a una empresa privada. Por lo tanto, yo creo que con eso puedo darte por contestado todo, Sergio. Muchas gracias. A ver, a contestación da planta de tratamento de residuos sólidos de Santa Icía. Desde o Concello están feitas as alegacións, están remitidas, están feitas polo Departamento de Medio Ambiente, remitiránse, pois, bueno, antes de que pase o plazo. Pensaba que estaban mandadas, pero non me contestan favorable ou desfavorablemente, non sei, non vi no rexistro de salida. Creo que ainda non están remitidas, está feitas, pero non remitidas. Que pensamos a ubicación? Bueno, a ubicación de calquer tipo de instalación debe estar onde menos prexudique. Os polígonos industriales son as zonas máis próximas ás viviendas. Se esa mesma planta se estuvera colocada en Pocomaco, pois fastiaría a moitas persoas, a moitos traballadores e a moitos habitantes. Se estuvera colocada no polígono de Sabón, pois non vos digo nada. De feito, temos unha planta dese tipo en Sabón e non é precisamente agrado de moita xente, molesta e as medidas correctoras son moito máis complicadas, moitísimo máis. A ubicación idónea non é ningún sitio, non é ningún sitio, o sea, nunca hai sitio bo para elas, non existe, pero o que é unha realidade. Ou temos ese tipo de instalacións ou ao final imos a fomentar vertedeiros. Esta é un pouquinho a pescaría que se morde a cola, non? Se non metelos moi lonxe, mandarlos a alguén que non se sabe quen é, un anónimo, largalas, pois eso, para Santa Comba, como aquí non hai nadie de Santa Comba, pois non protesta, perdón, Negreira, e largámonos uns transportes pois de 80-90 km para tirar os escombros de un cuarto de baño, non? Sitio bo, non hai ningún. Nunca vai ser, nadie vai querer ao lado da súa casa. É como o contenedor de basura. Todo o mundo quere que este o suficientemente cerca para que non teña que andar para tirar a bolsa, pero que non este diante da porta. Non é nunca a situación idónea, non, porque sempre estás molestando a alguén. Eu creo que son implantacións en rústico, eso sí que o teño moi claro. As implantacións molestas deben estar aisladas do resto da población. Debense poñer de tal maneira que non sean efectos adicionales, que non sumemos. O sea, onde hai unha planta que non se poñan 70 plantas, porque aqueles se creamos un problema. Debense espallar e colocar estratégicamente que non se gaste moito en combustible para levar os produtos ali e que se poden adoptar as medidas necesarias para paliar os efectos medioambientales, como barreiras vegetales, como todo o que se precisa liberar de contaminación os ríos que pode haber no entorno, todas as medidas que, bueno, que a xente con titulación para valorar esos efectos medioambientales, pois, teñen que pronunciarse. E nada máis. Bueno, perdón, sí, sabe a Festa Seva, se existe un proxecto de demolición, existe a intención de utilizar aquel terreno transitoriamente como público para os de todos os veciños. O que eu detectei, despois de ir ver ali 2 veces xa con técnicos aquelo, é unha estrutura perfectamente sólida a efectos de seguridade ciudadana, non vai querer nada para fora, pode querer para dentro moitas cousas, e pois o que hai un incivismo pois de certas persoas que tiran bolsas de basura dentro. Eso, bueno, pois isto, hoxe que falamos tantas veces de que os nosos administrados pois teñen un porcentaxe de incivismo, pois aí está outra mostra máis, non hai máis que pasar por ali, hai bolsas de basura, ademais, tiradas con moi mala leche, con produtos orgánicos, para que se descompoñan e generen todo o que generan, ratas e todo eso, porque en zonas onde non hai restos orgánicos, pois non hai ratas, nin hai nada. O escombro en sí non provoca bichería, que se di na miña terra. Sí. Continuando, hai proyecto de demolición, estamos intentando llegar a un acuerdo con el propietario para facilitar la posibilidad del paso, de un paso de comunicación de calle y aparcamiento,
y bueno, pues en cuanto tengamos la viabilidad técnica y un poco pues ver cómo se acuerda con el propietario, pues procederemos a la demolición. Si me preguntáis, no se va a restaurar, se va a demoler. Sí. En el tema, solo un matiz, con el tema del sitio adecuado para la ubicación de las plantas de tratamiento de residuos, hombre, a mí me duele a veces mucho escuchar como, y lo decíamos en la colación, con ayuntamientos de primera y de segunda, que, bueno, pues determinados alcaldes dicen siempre que vayan para los polígonos industriales, pero claro, para los polígonos industriales de Arteixo. Yo digo, no hay polígonos industriales en Oleiros, no hay polígonos industriales en Coruña, no hay polígonos industriales en Culleredo, en Cambre, pero a mí no me gusta ese matiz muchas veces que emplean, que dicen, no, que vayan para los polígonos industriales y que ubicarlo en Morás. Y en Morás está más cerca de las viviendas que pueden estar otras determinadas zonas, ¿no? Por eso vuelvo a matizar, ¿no? Si somos un área, pues el área tendrá un poco y no puede haber ayuntamientos de primera y de segunda. Y luego, en el tema de Monte Acibeiro, lo que decía Martín, efectivamente hay dos puntos, vamos a decir así, complejos aquí en Arteixo, del tema del tratamiento tanto del agua como del saneamiento, que es la zona del Puerto de Suevos y la zona del Monte Acibeiro, ¿no? Claro que tiene una... Sí, contesta eso, si es. En calquera dos dous sitios eses son dous enclaves bueno, bastante poblados. No caso de Suevos unhas 80 e pico viviendas, e no caso de Montacibeira creo que supera as 100. Non todos ilegales, hai moita licencia ali tamén otorgada. Que pasa? Que é a figura, as dúas son as típicas figuras, só que polo tamaño aquelas son máis simbólicas, é a típica figura de asentamientos urbanísticos ao marxen do planeamento. Bueno, recoller eso xe nun planeamento pois non é fácil. A lei danos unha vía que se chama áreas de recualificación. Esas áreas de recualificación pois, darían a viabilidade urbanística para despois continuar o tema e poder dotar de servicios. De todas formas, por encima das leis urbanísticas tamén están as obligacións municipales de dotar de servicios á población. A evidencia é de que existen, a evidencia é de que son asentamientos xurdidos ao marxen do planeamento, pero aí están. Que non é máis que o origen das cidades. As cidades asentáronse ao marxen do planeamento porque son máis antiguas as cidades que as normas urbanísticas. Eu entendo que non hai ninguna imposibilidade legal de dotar, pero tamén entendo de que hai unha orden de preferencias. Os que se puxeron nas zonas que o planeamento así o dispuxo e pagaron as súas licencias e cumpriron legalmente, son os que teñen que ter preferencia. Que, salvado eso e dotado todas as zonas que están nunha situación pois máis regular, esas zonas, e sobre todo esas dúas en particular, debense dotar con todos os servicios que necesiten, porque ali vive xente, e moitas tamén con licencia, repito, non hai tampouco, hai unha clandestinidade, non. E deberíase, pois, no momento que sea oportuno, tampouco ten que ser algo nin prioritario nin urgente, pero debense dotar de todos eses servicios, sobre todo os básicos de agua e tratamento de residuos para que tamén teñamos xa andado o que ten que ser, que vai ser unha nova área de recualificación onde a xente este pois, vivindo ca legalidade que se merece e serán novos núcleos de población xa non ao marxen do planeamento, senón que estarán no seu día integrados no planeamento. Pero claro, é unha cuestión de orden, é unha cuestión de precipitarse. Gracias. Ahí, tanto las dos actuaciones, entendemos que la del Puerto de Suevos la vamos a resolver con el colector de agua y saneamiento que se va a llevar para el puerto exterior. A partir de ahí, teniendo la red principal, pues posteriormente los vecinos van a tener que conectarse a esa red principal. Ya veremos cuál es el ámbito, si tienen que participar ellos al estar un poco dentro del ámbito del desarrollo urbanístico.
Pero bueno, entendemos que la zona del puerto de Suevos está más avanzada y planificada porque sí que está el colector general de lo que va al puerto, con lo cual va a facilitar las conexiones. Y en la zona de Monte Acibeiro pues haremos lo mismo, trazaremos los colectores principales, que es el matiz que hay que hacer, que es el colector principal sí que se puede llevar, porque además une seguramente, sí, de Larín, une con la zona de Coacocella. Entonces, van a tener la disponibilidad del colector principal de abastecimiento y saneamiento y después pues ya veremos tramitando, porque es verdad que las viviendas que tienen licencia no van a tener ningún problema, se pueden conectar perfectamente, y las viviendas que no tienen licencia, pero es verdad que no tienen denuncia urbanística o que llevan más de 6 años, vamos a decir así, sin ningún tipo de denuncia, entendemos que están en un foro de ordenación y que podrían solicitarlo, ¿no? Por lo menos eso es la posibilidad que tienen. Las viviendas que tengan denuncia urbanística, pues entonces ahí sí que tendremos más problemas, pero probablemente incorporaremos lo que es el colector principal de Monte de Acibeira en los presupuestos del año 19. Vale. Pues nada más. El de la iluminación lo habló seguramente Martín con José Ramón. No hay ningún problema, seguramente en el lavadero Acachada pues ubicar un punto de luz y se resolvería el problema. Vale. Levantamos la sesión.